Pois ben, como decía antes, boa tarde a todos e a todas. Estamos no pleno ordinario do mes de abril que pospuxemos por causa de forza maior do luns anterior a este. E, bueno, aproveito para presentar a nova secretaria, Elisa Martínez, e agora paso a mencionarlles a cada un dos, a presentar a cada un dos concelleiros e concelleiras. Vamos por este orden, xa postos. Ramón Padrón, que é do Grupo Mixto, neste caso Compromiso por Barbadás, Fina Varelas, que é tamén do Grupo Mixto de Democracia Orensana, Manuel, paso ao PP, Manuel, Chelo, Luís, Nieves, María e Isabel, son do PP. Carlos e Serafín, ambos os dous do bloque, Marga, Ramón, Eli, Abel, Rafael, Victoria e máis eu, do Partido Socialista. Pronto, pouco a pouco acostumbrarás aos nomes, ou recordarás os nomes e as caras. Así, pois ben, o primeiro punto da orde do día é a aprobación da acta da sesión anterior. Hai algunha consideración que facer sobre a mesma? Por favor. Sí, a ver, desde o grupo do BNG, pois registráramos en Reuse Preguntas en ese mesmo día 2 rogos que estaban, xa digo, registrados na plataforma. Outros 2 se dixeron in voce e quedamos en registrarlos o día seguinte e non se recollen a acta. Os 2 que, bueno, supoño que por algún tipo de erro de transcripción, registraronse pois, en vez do día 7 o día 8 e ese non se recolleron a acta. Pois hai nos que engadir. Démoslo así, vale. Algúna consideración máis? Nada. Votos a favor? Abstencións? O Bloque Nacionalista, abstención. Ben, agora quería incorporar na orde do día que se pasou por alto no seu momento a documentación para solicitar a Dirección Xeral da Garda Civil o interese do Concello de Barbadás para instalar o posto da Benemérita aquí en Barbadás. Eso por urxencia, que faláramos. Vótase ao principio do pleno, pero incorporase ao final, debates ao final, e votas ao final. Entón, votos a favor da urxencia? Grazas, unanimidade. Pois ben, agora entón pasamos á orde do día, que era o punto número 2, o expediente 2498, moción do Grupo Mixto para a declaración da dedicación exclusiva á alcaldía do Concello de Barbadás. Ten a palabra o seu voceiro, neste caso, don Ramón Padrón. Moitas gracias. Pois boas tardes, benvida a señora secretaria. No noso grupo esperamos que se lle facilite o traballo o máximo e poida estar contenta neste Concello. Ben, dentro do noso grupo traemos ao debate do Pleno Municipal unha proposta de acordo a modo de declaración de intencións sobre a idoneidade da dedicación exclusiva da persoa que ostente a alcaldía do Concello de Barbadás. Logo dos resultados que diten as furnas nas próximas eleccións municipais do 28 de maio de 2023. Barbadás, cunha poboación real que sobrepasa os 12.000 habitantes, non pode permitirse o luxo de non ter ao frente a unha persoa dedicada as 24 horas ao Concello. E esa persoa non pode ser outra que a que fose elixida e investida para ostentar a alcaldía. Entendemos que unha das causas, pero non menos importante que a outras, do pouco peso institucional que ten o noso Concello con respecto a outras administracións, débese en parte a non contar na alcaldía cunha persoa dedicada á súa labor a tempo completo. O noso Concello necesita moitas inversións que precisan tempo para traballalas e negocialas, ademais de facer un seguimento diario de todos os servicios municipais. Tanto os 28 anos de goberno anteriores do Partido Popular como os últimos 8, PSOE, BNG e PSOE, con alcaldes que non deixaron os seus traballos privados e delegaron en segundos da lista, evidencian que o noso Concello necesita que a persoa que se postule para dirixilo se presente á veciñanza co propósito firme no caso de ser investida como alcaldesa ou alcalde para servilo con dedicación exclusiva. A veciñanza de Barbadás, dado o seu volumen, precisa unha persoa dedicada permanentemente ao municipio, mentre dure o seu mandato. Ten que estar presente en calquera recuncho na casa do Concello, nas rúas e nos povos, comprobando en persoa que todo funciona correctamente e buscando solucións inmediatas aos problemas cotiáns in situ en tempo real. Todo isto só se pode xestionar se a dedicación é plena, sen outras preocupacións laborais. A cidadanía, cando vota, elixe pensando que a persoa que se presenta para liderar o Concello lle vai a dedicar todo o seu tempo a xestionar de maneira óptima os seus impostos e a defender o benestar común da veciñanza.
Non se debería poder delegar esa responsabilidade noutros membros do goberno, porque, aínda sendo legal, non responde á realidade do que pensa a xente cando emite o seu voto nas urnas. Parecenos importante este debate aquí, pois a realidade de Barbadás nos últimos 32 anos foi a pouca importancia que lle deron ao posto de alcalde a aquelas persoas, dúas no noso caso, señor Freire e señor Valcárcel, que non consideraron necesario dedicarlle todo o seu tempo aos veciños e decidiron seguir coas súas obrigas profesionais privadas, lexítimo, pero que pensamos estas decisións teñen redundado nun abandono do control do día a día do municipio, e nunha perda de peso institucional que deberíamos ter na medida que nos corresponde. Polo tanto, aínda que non é obrigatorio por lei, a veciñanza merece saber se a persoa que próximamente sexa elixida para ostentar a alcaldía de Barbadás vai a dedicarlle todo o tempo posible a resolver os seus problemas. E isto non é un tema menor porque aquí radica toda a xestión do Concello. Para termos un municipio forte necesitamos unha alcaldesa ou alcalde con dedicación exclusiva ao seu cargo polo tempo que dure. Así, pois, propoñemos ao Pleno do Concello, dado que conformamos 5 opcións políticas que entendemos nos presentaremos ás vindeiras eleccións municipais, a adopción do seguinte acordo a modo de declaración de intencións de cara á veciñanza. Por cada un dos grupos aquí presentes, en carácter imperativo, claro está, por non ser exigible por lei, pero sí ético. Entón, o acordo é instar a todos os grupos municipais aquí presentes a adoptar o compromiso diante da veciñanza mediante o voto a favor deste acordo, desta moción, para que aquela persoa que sexa elixida no pleno de investidura como alcalde ou alcaldesa ou presidente e presidenta asuma de xeito inmediato a dedicación exclusiva ao Concello para servilo dende o primeiro día sen máis preocupacións que as de traballar polo benestar de todos. Moitas gracias. Moitas gracias, don Ramón. Dona Fina. Boas tardes a todos, a todas e a todos. Benvida, señora secretaria. Espero que aquí se encontre moi a gusto. Barbadás é un gran concello. Nada, decir que estou de acordo ca moción do meu compañeiro Ramón Padrón. Despois xa destes 8 anos que levo como concejal, si vexo a necesidade dun alcalde con exclusiva. Ao principio tiña as dúdas, pero co tempo si me dei conta que fai falta. Barbadás é un concello grande, sumamente grande, por o cual se necesita unha persona que estea ao frente para que as cousas, bueno, salgan adiante, salgan ben. Decir que, bueno, que como vos todos sabedes, eu non me presento, pero sí, Democracia Orensana, pois vais a presentar con outro candidato que supoño que tendrá as súas ideas propias. Se eu me presentar, obviamente, pois gustaríame que o que leva o meu compañero Ramón Padrón salira adiante, pero, bueno, quedan nas maus do próximo compañero que se presente por Democracia Orensana. Moitas gracias. Moitas gracias, dona Fina. Ten a palabra o voceiro do Bloque Nacionalista Galego. Sí, ben, boas tardes, e disculpad que non na reina, evidentemente, a toda a reposición, parabéns a nova secretaria. Bueno, con relación ca moción que presenta compromiso por Barbadás, nós desde o BNG, pois non concordamos nin co argumentado, nin co acordo da moción. E non concordamos por distintas razóns que tratarei de argumentar de xeito seguido, non? Podo referir as expresións que vi literalmente na moción, non se debería poder delegar esa responsabilidade noutro membro do goberno porque, ainda sendo legal, non responde á realidade que pensa a xente cando emite o seu voto. A veciñanza deste ou do outro concello, cando vota nunhas eleccións, pois, a non ser que sexa no Senado, que se vota exclusivamente a un senador, vota unha candidatura política dunha opción política determinada, non vota a un alcalde, vota unha opción política. E esa opción política, despois do proceso electoral, haberá negociacións, se hai que ten que haber pactos, ou haberá o que teña que haber, e sairá refrendado o alcalde aquel que teña máis votos nunha sesión de investidura, pero ninguén vota para a alcaldía. Nós non estamos nun estado presidencialista, non estamos en Estados Unidos, estamos nunha democracia, en todo caso parlamentaria, neste caso aquí, representativa. Entón, non é así. A xente, non sei, vostede o que opina que pensa a xente, pero, de logo, nós non concordamos con eso. E o certo é que, desde logo, decidiron xa aquí sobre o que vai suceder a partir do 28 de maio, pois non parece máis oportuno. Xa que poden darse, pois, distintos e variados postos. Pode haber empates técnicos que permitan pois que haxa pactos de goberno onde haxa un reparto ao grado dependendo pois do tempo, onde se pode escoller pois, que unha forza teña alcaldía durante 2 anos, outros 2 anos a seguinte,
que vamos a dilucidar aquí que vai ser o alcalde, en que tempos... Non, é dicir, eu creo que ese tipo de cuestións ten que sair da democracia e realmente do que decidan as veciñas e as veciñas neste caso o próximo 28 de maio, non do que nós podamos opinar aquí por moi ético que se poda considerar, non logo non o vemos así, non? Bueno, en todo caso sí que entendemos que efectivamente o señor alcalde ten que estar en nas mesas de negociación, ten que estar cando hai que petar na porta dun presidente da Xunta ou dun presidente da Diputación para pedir maiores subvencións ou para negociar cualquier tipo de infraestructura ou que sexa. Para eso, lógicamente, ten que estar. Ahora, no día a día nos entendemos que ten que estar unha persona que te llaman en plata e que efectivamente, pues, corte o bacallao, por decir así, no Concello de Barbadas, unha institución que sexa. E iso o que temos que exigirlle a un goberno. Que sexa o señor alcalde ou sexa a tenente alcaldesa ou sexa o Concello de Deportes, eso ten que dirimilo o equipo de goberno. De nada máis, gracias. Moitas grazas, don Serafín. Ten a palabra o vocero ou vocera do Grupo Popular. Buenas tardes, como mis compañeros, bienvenida Elisa, esperemos que te demos una buena vida aquí en el Concello y que lo hagamos liviano y no duro. Bueno, también son 2 meses hasta el cambio de gobierno y esperemos que sea una bienvenida en toda regla. Vamos ya a lo que nos importa, que es la moción del Grupo Mixto. Vamos a ver, señor Padrón. Mire, usted realmente en este momento lo que está coartando es que cualquier persona ajena a un funcionariado, es decir, a una persona que sea funcionaria, le coarta la libertad de presentarse a una candidatura. Yo no sé, usted es autónomo y, bueno, todos conocemos su profesión. En este caso, los autónomos sí que no tienen problema de presentarse a una candidatura como cabeza de lista. Dese cuenta que usted puede seguir a través de su empresa, pues generando ingresos y a su vez, pues como cargo público, usted puede cobrar también. En este caso, el que es el alcalde en este momento y yo pertenecemos a empresas privadas, como usted bien sabe, y nosotros pues nos debemos a que más de 20 horas que dediquemos a este cargo público, pues nos tengamos que coger una excedencia forzosa que se llama en el argot o que realmente nosotros ya la pidamos directamente porque nos vamos a dedicar pues en el caso del 28 de mayo, que cualquiera que sea de nuestro caso, pues que tenga que pedir esa dedicación. Nosotros una dedicación forzosa en una empresa privada, ¿usted sabe lo que significa eso? Pues que realmente nosotros nos guarden el puesto de trabajo, pero cuando nos incorporemos, pues a lo mejor ese puesto esté ya ocupado o ya no sea el puesto que yo tenía designado y que me manden pues a otra sucursal en mi caso, o bueno, aquí al alcalde pues a otra oficina. Entonces, mire, nosotros... decir ahora mismo lo que va a pasar el 28 de mayo, bien dicho por nuestro compañero del BNG, es imposible, porque bien dicho por él es que puede haber pactos, puede haber una mayoría absoluta, puede ser X. Entonces, dirimir ahora si realmente vamos a pedir, yo en mi caso, que hablo como cabeza de lista de un partido, el Partido Popular de Barbadas, que voy a coger una excedencia. Pues mire, es que a lo mejor llegamos a un pacto y yo, pues mi sueldo, lógicamente, no se puede hacer cargo el concello de él. Entonces, pues tendré que, como bien dijo el señor Sarín, me dedicaré a los plenos o cuando haya que hacer negociaciones, si en ese caso fuera la alcaldesa, a estar presente en esas mesas negociadoras o en donde haya que ir. Ahí estaría la alcaldesa. Ahora, realmente, lo que va a pasar, no lo sé. ¿Que vaya a coger una dedicación exclusiva? No lo sé. Y como comprenderá usted, yo no voy a votar a favor de esta moción porque a mi grupo de 6 personas a la que me atalle en este momento es a la cabeza de lista. Y como comprenderá... Perdón, ya terminó el segundo... pero como comprenderán, no sé lo que va a pasar. Gracias, señor alcalde. Despois na segunda intervención. Ben, mire, como vostede ben dixo, don Ramón, bueno, primeiro, boa tarde ao público tamén, que antes non estaba aquí presente. Como ben dixo don Ramón, as mocións non son vinculantes. Aquí podemos decidir a que nos queiramos, despois vir unha corporación nova, ter unha composición diferente, haber novos grupos políticos, ser papel mollado. Pero ben, voulle a decir, ou a rebatir algunhas das afirmacións que fixo. Os servizos municipais non son controlados polo alcalde.
Os servizos municipais son controlados, os servizos falo, os servicios, pola Secretaría Xeral do Concello. Outra cousa é a dirección política do servizo, os cauces e as canles. Pero os servizos teñen que ser controlados pola Secretaría Xeral do Concello e ver como funcionan. O funcionamento. Outra cousa son as directrices políticas e a supervisión política. Despois, dicirlle que aquí, como dicía antes, vai haber outros candidatos, outras agrupacións, outros partidos políticos que non están aquí presentes e non sabemos cal vai ser a súa decisión. Pero o alcalde, neste caso, dedica todo o tempo libre que ten aos seus veciños e, de feito, está aquí mércores, xoves e venres, sábados e domingos. Sábados e domingos. E, durante a súa xornada laboral, atende a quen faga falta, vía teléfono ou incluso presencialmente ausentándose do seu traballo, que para iso teño permiso. Supoño que a doña Chelo lle ocurrirá o mesmo. Entón, aquí o que estamos facendo con esta moción é condicionar o acceso á vida política activa precisamente ao funcionariado. Nada máis, que son os que teñen garantidos o seu posto de traballo no mesmo lugar e co mesmo salario cando se reincorporan á vida, digamos, privada. As persoas que non están na función pública, pois evidentemente corren o risco de perder o seu posto de traballo, en primer lugar, en segundo, de ver reducidos os seus emolumentos, por exemplo, ou de ser trasladados a onde lle plaza a empresa ou incluso a que o seu posto de traballo estea amortizado. Por lo tanto, estamos limitando que é algo que a lei debería modificar, tamén o digo así, que a lei debería contemplar igualdade de dereitos para todas aquelas persoas que teñen un cargo público, sexan da función pública como que sexan da empresa privada. Non é así, por desgracia, débese cambiar. É unha das cousas que, como di vostede moitas veces, terían que ser cambiadas neste país. É unha delas esta. Pero digo máis. O salario que percibe o alcalde ou a alcaldesa está marcado por lei en función do número de habitantes que ten o concello. Hai persoas que se poden adicar á política porque lles gusta, porque consideran que é un servizo a veciñanza, a cidadanía, porque poden facer ben independentemente de que estean na empresa privada ou na empresa pública, pero que lle mengua o seu ingreso, por exemplo. Remato o tempo, sigo na seguinte intervención. Ten vostede a palabra, don Ramón. Ten agora, antes tiña 5 minutos, agora ten 3. Moitas gracias. Bueno, pois por contestarlle por orden, vamos a ver. Non estamos falando da Merca, nin de Toén, nin de concellos con 1.000 e pico, 2.000 habitantes. Estamos falando de Barbadás con 12.000 e pico habitantes. Con 120 empregados. Ustedes pensen cuántos xefes, canto tempo lle dedica un xefe con 120 empregados, se non estar 24 horas do día na súa empresa. Ten vostede toda a razón do mundo no que dice, a lei é así. Pero, na realidade, señor Sarín, non funciona así a lei. A xente cando... Aquí pode ser alcalde calquera. Incluso nas anteriores, nas primeiras, pode non ser eu. Con un. Pero daquelas seguramente se iban botar armados á cabeza toda a veciñanza e dicir, ostras, que goberna, como se ten feito o PP moitas veces, que quere que goberna a lista máis votada e agora ven dicindo que pode gobernar calquera. Pero botaríanse armados á cabeza, como se vota en moitos concellos, cando de repente hai pactos e de repente o alcalde o que foi menos votado nas eleccións. E é legal, e é o que vostede defendeu aquí, pero iso na realidade a cidadanía non o entende. A realidade é que se presenta doña Ana Pontón ás eleccións da Xunta de Galicia, nadie entendería que sería a presidenta da Xunta o número 2 da lista. Non entendería ninguén. Entón, a min parece moi ben todo o que me acaba de soltar aquí, todo legal, pero a realidade non é así. O que se presenta de número 1 na lista é o que a xente considera que vai ser o que vai mandar, en caso de recibir os apoios, claro está. Inda que aquí se xunten 4 partidos, pero o que poñan de alcalde ou alcaldesa vai ser o primeiro da lista dese grupo. Non vai ser o segundo, nin o terceiro, nin van propoñer ao cuarto. Porque senón a xente aí fora non entendería, inda que fose legal. Como cando outro día sería legal que o señor Tamames fora elixido polo Congreso dos Diputados sin haberse pasado nin polas urnas.
Pero eso non se entendería, verdad? Bueno, pois o sentido da moción é ese. E Barbadás, por esa poboación, necesita eso. E vou dicir unha cousa, aquí en caso de salir investido alcalde, a persoa máis prexudicada en caso de ter que ostentar a dedicación exclusiva sería eu, máis que a vostedes dous, porque como nomeou doña Chelo, pois digo yo así. Non lle vou explicar aquí en pleno, pero a mellor aí fora no bar podo explicar. Pero é a responsabilidade que temos. E creo que os emolumentos do Concello de Barbadás son, para a alcaldía non sei se rondan os 50.000 euros o ano, 50 ou 55, creo que hasta 55.000. Bueno, non está mal pagado. Creo que os concellos, se non me equivoco, análogos con Barbadás, perdón, como son Carballiño, Xinzo, Verín ou Barco, creo que teñen alcaldes con dedicación exclusiva, se non me equivoco. E nós temos esa eiva. E polo visto, pois, posiblemente sigamos visto o que vostedes din aquí. Moitas gracias. Despois ten un minuto adicional. Moitas gracias. Doña Fina. Reitero nas palabras que dixen antes, decir unha cousa, a explicación que dá o señor alcalde ou que dá a señora Chelo, a min váleme, pero non me vale. Quero dicir, cando unha persona se presenta a unha alcaldía, non pode estar querendo o duro e as 5 pesetas, sinceramente. Hai concellos que non se necesita estar tan presente. Barbadás é un concello con moita población e realmente sí se necesita un alcalde presente e non delegar no segundo, porque entonces porque o segundo non é alcaldesa ou alcalde, é que non entendo. Cada un ten que fer a súa reflexión e decir, bueno, pois realmente eu non lle podo dedicar ou non podo dedicarlle a exclusiva porque perdo poder adquisitivo. Oiga, mire, é o seu problema, os veciños non teñen por que pagar. Sinceramente, penso que Barbadás, despois xa da experiencia destes 8 anos, necesita un alcalde en exclusiva. Moitas gracias. Moitas gracias, doña Fina. Ten vostede o turno de palabra, don Serafín. Sí, nada, moi breve. Un pouco reiterar tamén as intervencións dos portavoces dos outros grupos, un pouco no mesmo sentido, tamén reiterar tamén o tratado na primeira intervención por a nosa parte, é dicir, que ao final a lei deberá converterse en igualdade, pero se non a contempla, finalmente quen acaba participando en política, os funcionarios ou persoais de procesos moi liberais, etc. Se hai unha persona, non sei, un farmacéutico, un electricista que ten interés en cambiar a vida do seu concello, realmente non pode participar. Por qué? Porque non pode coller unha liberación, non pode tal. Bueno, pues, lógicamente, nese sentido, habría que optar por modificar a lei e tal e como está hoxe, está creada para isto, para que participen os que realmente poden participar, os funcionarios, personal estatutario, funcionarios e profesións moi liberais. Porque o resto do mundo ten unha serie de ecuacións a nivel laboral, lógicamente. E depois, ao respecto do que decides, bueno, do que dicíades ao respecto de que se vostede tamén pudo ser alcalde, bueno, lógicamente, en ese proceso de investidura tamén pudo ser o BNG, se realmente nos posicionáramos no 19 a alcaldía e realmente non nos fixemos, porque tiñamos 2 votos. É dicir, nós non nos posicionamos para ter a alcaldía no 19 porque non tiñamos músculo suficiente para gobernar este concello. Entonces, posicionouse que realmente tiña a posibilidade para facelo. Entonces, eso en democracia é un pouco así. É dicir, podemos xogar como queramos xogar as cartas, pero hai que xogar para levar o pulso. E se xoga a levar o pulso, hai que saber que tes a forza suficiente para levarlo. E entón, bueno, a ver, esos resultados poden ser un 5-5-1. Ese un pode ser alcalde, pero, desde logo, o que non é comprensible que se posicione para ser alcalde cando non ten respaldo, ten o voto do seu grupo, o único voto gañado de antemán, por decir así. Bueno, nada máis. Por non estenderme moito máis, manifesto o que na primeira intervención e máis nada. Grazas. Grazas, don Sarín. Doña Chelo, ten 3 minutos tamén. Si quiere ya lo digo ahora, que voy a votar en contra, así de claro. Estamos de acuerdo, señor Sarín, vale, y con el señor Valcárcel igual, es raro que los tres estemos de acuerdo para el público que nos acompaña en este momento, pero la verdad que en esta moción sí lo estamos. Y es que es fácil, a ver, la respuesta es, habría que hacer una modificación del ROF, incluso una modificación del reglamento orgánico municipal para que esto se contemplase, vale, allá en último caso.
Y después, mire, señor Padrón, es una declaración totalmente de intenciones. Vamos a ver, doña Fina, usted decía antes, yo me voy a presentar con todas las consecuencias. Ya llevo 3, esta será la tercera vez que me presento con las mismas intenciones. Y es que si realmente yo necesito tener una dedicación exclusiva, la voy a tener. Lo que no tengo la bola mágica es para saber lo que va a pasar, si vamos a tener pactos, si no vamos a tener, quién va a ganar, lo que va a pasar. O sea, es que no tenemos esa bola mágica. Entonces, es una declaración de intenciones que yo ahora mismo hay pues otros 2 grupos que sabemos que se van a presentar, usted bien lo dijo aquí, que somos 5 los que estamos en esta sala en este momento. Vale, 3 tenemos el problema que tenemos porque trabajamos, bueno, yo, señor Sarín, perdone que no sé dónde está usted, pero si está en una empresa privada, a ver, realmente tenemos los mismos problemas. Pues el día 28 de mayo a las 12 de la noche ya sabremos más o menos si habrá que pactar, no habrá que pactar o tenemos mayoría absoluta, ojalá que el Partido Popular la tenga para gobernar solo y que no haya que ir a la... Y es, vamos a ver, los vecinos de ahí fuera votan a una candidatura. Señor Padrón, a una candidatura. Vale, todo el mundo sabe quién es la cabeza de lista, pero mire, yo llevo 16 personas conmigo, más 6 a mayores, que cualquiera de ellos en este momento puede estar sentado en el sillón del señor Valcárcel. Y lo digo, pero con la, vamos, con todas las de la ley. Entonces, a ver, que ahora mismo usted me haga decir que sí a una moción que es una mera declaración de intenciones. Yo no sé lo que va a pasar, entonces no puedo votar. Mire, más le digo, en el 2000, cuando yo me presenté en el 2006 y estaba de teniente alcaldesa, tenía la dedicación parcial. Yo trabajaba de 8 a 3 en mi empresa privada, ¿vale? En mi empresa privada no, trabajaba para mi empresa y a las 3 de la tarde me iba a comer a mi casa y a las 4 pueden corroborar que yo estaba en el polideportivo y poniéndolo a funcionar. Todos los días hasta las 9:30 que me iba a mi casa. Y no tengo nadie, no tengo por qué decir los problemas que tenía en mi casa, pero ha funcionado todo perfectamente durante 8 años que yo he estado en las concejalías. Entonces, y tenía una dedicación parcial y trabajaba para mi empresa privada. Sinceramente, no entiendo, ya se verá, no le ponga usted ahora tanto al señor Sarín como, bueno, doña Fina no se va a presentar, pero y al señor Valcárcel que tengamos que votar a favor de esto, cuando no sabemos ni lo que va a pasar. Gracias, señor alcalde. Creo que quedó claro que el voto es en contra. Vou, o que dixeron os meus compañeros e compañeras, eu volvo a corroboralo. Pero vou dicir algo máis. É que un alcalde ou unha alcaldesa, neste caso, non é don Serafín Núñez, doña Chelo Obispo, don Xosé Carlos Valcárcel ou don Ramón Padrón, o candidato ou a candidata que chega aquí. É calquera veciño ou veciña dos aquí presentes, calquer cidadán ou calquera cidadana deste concello que en calquera momento ten inquedanzas políticas, como dixo don Serafín, e que quere participar na vida pública. E resulta que está coartado porque ten que deixar o seu traballo. Pois limita e condiciona. E non condiciona só o seu traballo a día de hoxe, sino que condiciona a futuro, condiciona a súa vida familiar e condiciona todas as súas circunstancias persoais. Pero voulle poñer un exemplo máis. Este alcalde gobernou gracias ao seu voto no seu momento, que yo agradezo, o do Bloque Nacionalista Galego, que tamén yo agradezo, a un pacto, tiña 5 concelleiros do seu grupo político. E agradezo a confianza que se depositou en min e no meu grupo político. Ben, pois a pesar de non ter a dedicación exclusiva, este señor sigue sendo alcalde 4 anos despois de non ter a dedicación exclusiva. E a cidadanía sabía perfectamente que eu non tiña a dedicación exclusiva. Entón, a xente sabe o que vota. Vota unha candidatura. Perdón que non puxen o tempo. A xente sabe o que vota. E sabe as circunstancias que vota. Entón, non condicionemos ou prexudguemos dicindo, no, pensan que vai a ter dedicación exclusiva. Non. Valcárcel non tuvo dedicación exclusiva durante 4 anos. Estes últimos 4 anos ten prácticamente dedicación exclusiva ainda traballando na empresa privada. Porque, como dixen antes, está mércores, xoves e venres aquí. E vostede, como a todos vostedes, e incluso o público que está aquí presente, saben que estou en prácticamente todos os eventos, en todas as actividades que se organizan no Concello, sendo sábado, domingo, luns, martes, mércores, xoves ou venres. En todas as posibles. E acude a todos os actos e a onde se lle reclama. E non ten dedicación exclusiva. Pero volvo a utilizar un argumento máis. Os veciños e veciñas deste Concello pareceríalles ben
que do erario público, é dicir, dos seus impostos, o alcalde cobrara 55.000 euros, cando un dos eslóganes e das bandeiras electorais que se teñen enarbolado moitísimas veces foron o gasto que pode supor o político ou a política para os veciños e veciñas, pois que o alcalde de Barbadás cobre, creo que son 52.000 euros o que pode cobrar. Cobre 52.000 euros por a súa dedicación exclusiva, máis a que lle permiten a lei que lle permite a lei, outros 4 concelleros ou concelleiras liberados. A min que me argumenten a coherencia de todo eso. Ahora falo a nivel económico tamén. O custe que lle supón para o concello. Pois o alcalde va al cárcel, neste caso, o concello de Barbadás salle barato. E quen non tivera dedicación exclusiva, supoño que dos outros grupos políticos, ocurriría yo mismo, pero falo neste caso con meu apelido porque son o alcalde. Salle barato nese sentido. Que o concello de Barbadás, ao mellor, en lugar de gastar, por un exemplo, de gastar en salarios aos concelleros e concelleiras con liberación ou con dedicación exclusiva 50.000 non, 150.000 ao ano, pasar a gastar 200.000, pois non sei como verían os ciudadanos, porque ao final eso repercute no que é gasto que se detrae de outras cuestións. O orzamento sigue sendo o mismo. O orzamento do concello sigue sendo o mismo. E, bueno, o que decía antes, non pasaron, non. Ahora sí, empecé tarde, pero empecé un minuto tarde. Tú paráchelo. Así, rematei. Ten o seu turno un minuto. Mire, vostede foi investido gracias ao noso grupo e gobernou gracias ao noso grupo. Vostede, non o segundo da lista. Vostede. Non diga esas cousas, porque, mire, aquí en 8 anos podo traer unhas cuantas facturas do diñeiro que se leva tirado en moitas cousas que dan para pagar o seu soldo 2 veces. E voulle dicir máis. O soldo ese de alcalde a Barbadás, se lle presta a dedicación exclusiva e traballa polo Concello, consigue inversións, é barato. Sale barato. Bien. E o argumento é que non somos a Merca nin Toén. Somos Barbadás. E temos unha categoría na que a xente que nos presentemos para os primeiros da lista, pois se non, pois vayamos de segundos. E poñamos de primeiros a outros o que non poida. Pero hai que dedicarlle as 24 horas. É o que pensa o noso grupo, Aquí estamos para presentar mocións, se salen rexeitadas, se salen aprobadas, cada un pensa o que quere. E ademais, dice o... Bueno, xa se me foi o santo ceo. O do Partido Popular... dice que se vota unha candidatura. Iso é legalmente, oficialmente, pero realmente vostedes saben que se vota a primeira persoa que se presenta, o sea, o que vai de cabeza na lista. E gracias aos 2 partidos grandes deste país, nos concellos hai que votar listas pechadas. O que había que votar eran listas abertas nos concellos, onde cada cidadán puxera unha X a quen lle interesara que estuvera no concello. Tantos do Bloque, tantos do PSOE, tantos do PP, tantos de Compromiso, tantos de tal. Eso era a auténtica democracia nos concellos. Ten que rematar. Que pasa? Que os partidos grandes perden a maneira de manexar. Porque, claro, a mellor por unha persona votase unha lista inteira. Don Ramón, ten que rematar. Bueno, ahora teño que rematar. Vostede pasou un minuto. É máis, ainda pode falar agora. Ainda podo volver a falar. Leva un minuto 42. Non teño máis que dicir, moitas gracias. Eu tampouco, francamente. Creo que todo está exposto. Vostede está expoñendo aquí unha situación de cambio de legislación que propuxen eu antes en relación... Don Ramón, non me refiro a súa moción, refiro a súa exposición. Na súa exposición está falando agora de que había que marcar cruceciñas como se fora o Senado. Bueno, pois podía ser, non é. Tamén podía ser que non houbera que ser funcionario para poder ter garantido o seu posto de traballo. Estamos filosofando. Por lo tanto, desde aquí non imos arranxar nada. O que sí é certo é que os votantes e as votantes deste concello no seu momento elixiron e sempre souberon o que votaban. En que circunstancias se votaba. En no seu momento apostaron polo Partido Popular sabendo que o candidato non tiña dedicación exclusiva e agora, nas últimas eleccións, sabendo que o candidato do Partido Socialista non tiña dedicación exclusiva e foi o partido máis votado. Entón, as furnas tamén saben falar e temos que acatar o resultado. Para eso está a democracia. Entón, querer cambiar desde aquí e comprometer a futuros candidatos ou futuros alcaldes e alcaldesas a unha situación que non sabemos cal vai a ser, pois é un pouco estéril.
Non o digo con mal tono, ni moito menos, é unha forma de falar. É un pouco o que di vostede, unha declaración de intencións, que pode ser válida, que eu asumo como válida, pero tamén ten os seus contras, os seus poros e os seus contras. E para min, o maior contra é o feito de que hai unha desigualdade de trato entre unha persona que é traballadora pública e unha persoa que é unha traballadora de empresa privada. E matizarlle unha cousa, os traballadores e traballadoras do Concello, por quen teñen que ser controlados, a parte pola Secretaria Xeral e polo xefe ou xefa do servicio. Votos a favor da moción. 2 abstencións, democracia e compromiso. A favor, perdón, a favor. Votos en contra. Pasamos ao punto número 3, que é o expediente 2504, moción do PP sobre a posible instalación dun posto da Garda Civil na Valenza. Ten a palabra o seu vocero ou a súa voceira. Gracias, señor alcalde. Bueno, pois boa tarde, benvida Elisa, benvida nova secretaria, e benvido ao público. Comprácenos ver que, por fin, empeza a vir xente este salón de plenos a interesarse por os asuntos da cidadanía. Desgraciadamente, no tempo que levamos foi moi pouca afluencia a de público que asistiu aos plenos. A moción que vou a ler a súa exposición, a ver, pensamos no seu momento, porque dado tras comisións informativas se nos trasladou por parte do goberno distinta información sobre este asunto, que é a ubicación dun posto da Guardia Civil na Valenza, pensamos en retirala, pero por coherencia vamos a lela, vamos a mantela, non vamos a cambiar os acordos, facendo un chamamento a que cando se tomen determinados asuntos en consideración, tan importantes como a poda ser este, se lle traslade a todos os grupos a información debida. Non nos podemos enterar de cuestións tan relevantes como esta por os medios de comunicación. Prosigo entonces ca exposición da moción, da proposta. Como ben saben, dende o grupo do Partido Popular de Barbadás, trasladamos en múltiples ocasións ao goberno local a grave problemática de inseguridade cidadá que vive o noso municipio. Si ben, tanto PSOE, BNG e Grupo Mixto, Democracia Lensana neste caso e Compromiso por Barbadás, negaban reiteradamente o que se trasladaba por parte do grupo do Partido Popular e a existencia deste problema, o aumento da delincuencia de actos vandálicos ia medrando. O señor Valcárcel saía nos xornais negando as evidencias e utilizando datos das reunións da Xunta Local de Seguridade que a todas luces non reflexaban a realidade da situación. Este criterio negacionista do alcalde pareceu mudar nos últimos meses nos que saltou ao ámbito local o traslado dun posto principal da Garda Civil de Santa Mariña a Barbadás. O 3 de febreiro publicouse na páxina web do Concello en distintos xornais unha foto do alcalde, a señora tenente alcaldesa, con mando da Garda Civil de Ourense, ao tempo que informaba a cidadanía de que están a estudar a instalación dun posto deste corpo no Concello, concretamente na Valenza. Para elo, estabanse a barallar distintas posibilidades tanto de carácter técnico, estratégico, como de accesibilidade. Xa, o 26 do mesmo mes, os medios de comunicación informaban de que o Concello de Barbadás ofrecía unha ubicación para colocar entre 30 e 40 axentes nun posto integral que preste todos os servicios, cunha superficie de 400 metros e prazas de garaxe que permitan realizar todos os traballos dos axentes que se instalen no mesmo. En pouco tempo, pasouse de acusar ao Partido Popular de alarmista e de tentar crear un estado policial en Barbadás a falar da ubicación de boa parte da comandancia da Garda Civil de Ourense na Valenza, e todo elo sin trasladar información aos grupos que conformamos a Corporación Municipal. Reclamamos contar con toda a información da que dispón o Grupo de Goberno sobre este asunto, seriedade e transparencia por parte do señor alcalde. Non resulta democrático que quenes ostentamos a representación outorgada pola veciñanza coñezamos das decisións tan importantes polos xornais. Por todo elo, trasladamos ao Pleno do Concello e propoñemos os seguintes acordos. Solicitamos unha reunión entre os voceiros e voceiras dos grupos da corporación e os responsables da Garda Civil en Ourense, onde se nos informen dos pormenores da negociación e especialmente onde estaría ubicado o posto da Garda Civil, custo económico para o Concello, servicios e beneficios que ele suporía para a veciñanza a nivel de mellora da seguridade cidadá no municipio. A ver, con isto, onde estaría ubicado o posto da Garda Civil a día de hoxe
aínda non se lle trasladou aos grupos, polo menos de forma conxunta, sí, individualmente, porque tivemos varias reunións co señor alcalde, se nos dixo a posibilidade de unha ubicación. O custo económico sí que se tratou nas comisións informativas, os servicios e beneficios que ele suporía para a veciñanza tamén se nos trasladou nas comisións informativas, pero o que sí reclamamos é a información sobre quen vai custear a rehabilitación do local e os servicios que se presten, é dicir, todo o tema de telefonía, iluminación e demais, porque non o temos claro. Entonces, esa parte sí que se nos gustaría que nos trasladase. E despois tamén facer, xa fora deste tema, pues, como dixemos, xa estamos informados, facer un chamamento tamén á coherencia. Non sei se se lembra vostede, señor Padrón, alá por 2015, xuño e xullo do 2015, a elección de alcalde trasladas a pleno. E previamente contou vostede, como a contamos todos os grupos, cunha información moi importante, que eran as dedicacións dos concelleiros e concelleiras. Naquele momento, vostede, antes de votar un candidato, sabía como iban ser as retribucións e se o señor alcalde, naquele momento que se postulaba a alcaldía por o pacto de goberno que tiña con vostede, se ia ter dedicación exclusiva ou non. Entón, eu apelo un pouquinho a coherencia, que sexamos todos coherentes, e que non se veña a última hora, a final dunha legislatura a trasladar aquí, pois, como dice vostede, unha declaración mera de intencións, porque sabe que eso non pode ser. Moitas gracias, Manuel. Asustouse ademais o tempo. Don Ramón, é o seu turno. Moitas gracias. Ben, o dixo vostede, no 2015, o señor Ramón Padrón aquí era un novato. Non sabía nada do Concello, do interior do Concello. Non sabía absolutamente nada. Non sabía como funcionaba isto por dentro. Senón o señor Ramón Padrón a mellor vera feito outras cousas. Pero aquí de todo se aprende. Vostedes xa sei que xa naceron aprendidos na cuna do partido e xa saben todo. O señor Ramón Padrón ven de autónomo, traballando toda a vida, aprendendo, traballando na pedra, estudiando o que tuvo que estudiar, e non estuvo nunca metido aquí nestes entresijos, nin nos entresijos do partido. Entón non coñece esas cousas. Pero depois coñece unas. En a anterior legislatura ou nas anteriores eleccións xa trouxemos esta moción, porque considerábamos eso. Que non sei se lle contestei. Ben, e seguiremoslo considerando porque agora entendemos que este Concello precisa. Que máis? Bueno, en relación á moción, bueno, non sei onde sacan vostedes isto de que si ven tanto PSOE, BNG, Grupo Mixto, Democracia Nacional, Compromiso, negaban reiteradamente a existencia deste problema, aumento da delincuencia, non sei, bueno, en fin. Eu, sobre este tema, vamos a ver, eu se fose o alcalde ou alcaldesa deste Concello, eu se recibo a noticia ou se me presenta a min os mandos da Garda Civil, como dicen aquí, que son os mandos os que teñen que pedir a solicitud ou a comandancia a Madrid, non por vía dos delegados, senón por vía xa directamente, según dicen que é como funciona, que normalmente tendrían que ir ao jefe de aquí. Pero bueno, xa dando por suposto que é así. Eu son un alcalde, a min chegan onde a min. Eu primeiro que digo a esas persoas, bueno, pois direille, bueno, pois estou de acordo coa súa petición, e gracias por fixarse en Barbadás, e vou a tal. Pero vou dicir, pero oiga, nós somos 7 neste Concello, faltan 2 para chegar a unha maioría absoluta para que isto o mandemos a Madrid. Ou sen, entonces, unha de dúas. Mira, eu estou de acordo, vou falar cos outros grupos, expoñerlle o caso, a ver o que opinan, e logo dareille unha resposta. Ou digolle aos mandos, mire, doulle o número de teléfono de todos os voceiros dos grupos, e falen con eles a ver que opinan. Esas dúas opcións lle daría. Unha persona, un alcalde normal faría eso, estando na situación que están vostedes aquí. Pero non, o que fan é dicirlle ao señor que sí, salen nos medios de comunicación xa sacando ou anunciando eso, sin o resto saber nada. O sea, dígame vostedes, eu non sei se sería o lóxico eso. Eso sería o lóxico. Oiga, se vostedes estuveran con a maioría absoluta como tuvo o señor Freire ou como, bueno, o Freire, nada máis. Pois diría yo ao señor, sí, non te preocupes que isto está feito. Don Ramos, claro, con toda a razón do mundo. Ten que rematar. Eu creo que se me entendeu. Entendémolo, por lo menos eu, ou a lo menos eu.
don Serafín ou don Carlos, non sei quen vai a falar. Ai, sí, perdón, doña Fina, que eu consumiu o tempo, o don Ramón consumiu o tempo completo de dona Fina. Vamos a ser que vai a falar, que fale. Creo que non hai problema en que fale, non sei. Vou a ser rápida, nada. Decirlle, señor alcalde, que a min esta idea pareceme boa, pero hai unha cousa que non me parece boa. Como lle dixo o meu compañeiro, e como lle dixo os membros do Partido Popular, usted non contou connosco para nada. Unha idea pode ser brillante, pero non pode usted ter a capacidade de votar ou opinar por os demais. As preguntas que lle fan aquí os membros do Partido Popular tamén llas quero fer eu. Que vai supoñer po Concello de Barbadás os custes económicos, onde van a estar ubicados, porque eu realmente non teño conocimiento desto, pero non das preguntas que lle está facendo o Partido Popular. Acostúmbrese, señor alcalde, a contar ca corporación para todo, porque todos somos un. Gracias. Responderelle no seu turno, ou no meu turno, mellor dito. Don Serafín parece que vai a falar, non si? Moitas grazas. Bueno, en primeiro lugar, dicir que temos a memoria así un pouco cativa, non? Porque hai un par de meses aprobamos aquí unha moción que trouxe o BNG sobre o cumprimento estricto do regulamento que establecía os tempos de intervención dos membros corporativos e hoxe xa parece que dá un poquito lo mismo. Vamos a hablar... No. Ramón. Bueno, entón, eu creo que se aproban as mocións, se hai un regulamento e hai unha serie de normas, o normal será que as acatemos e xogamos todos as mesmas cartas, e non que nos parece en cada momento. Bueno, nada máis, xa sei que o do regulamento chirría moito. Concordamos, en definitiva, xa falando da moción, cas propostas que trae aquí o seu Partido Popular neste sentido, non? E cos acordos da moción. Ainda que, bueno, seguimos cuestionando determinadas, como o segundo parágrafo onde fala que tamén o portavoz de Compromiso se refiere a ese convirten a Barbadás no Bronx e que no aumento de la delincuencia e dos actos vandálicos, que parece que, bueno, como se nos refrendáramos ou tal, é dicir, o BNG xa ten dito que iso xa ten manifestado en varias ocasións que vostedes aí están absolutamente confundidos, que queren montar unha película onde realmente non hai, ainda que realmente pode haber cuestións puntuais, pero, bueno, vostedes o magnifican a un nivel que parece que estamos convertidos aquí, non se sabe en qué. E, bueno, noutro de cousas, bueno, por decir que si acreditamos nesa falta de información, si vimos que na última comisión informativa si se informou de unha serie de gastos, pero non se manifesta onde vai ser a ubicación, non se sabe onde vai estar ubicado, non se sabe lógicamente donde se vai a digamos, estacionar os vehículos, se isto vai incrementarse, digamos, a circulación viaria. Bueno, volnos agardar un pouco para informar para o punto xa do goberno respecto a este tema e, bueno, que en definitiva, que xa digo, que estamos de acordo co que propón o Partido Popular. Gracias. Moitas grazas. Victoria, por favor. 3 minutos. Ben, pois vamos a ver. Primeira cuestión. O alcalde nunca pasou do negacionismo ao alarmismo, como di o Partido Popular. Os datos veraces que facilita o Ministerio do Interior a través da Xunta Local de Seguridade están aí. Están corroborados polos feitos. Barbadás, se queremos mencionar a Valencia en concreto, é un dos lugares máis seguros da provincia. Estamos en estándares de seguridade ou de delincuencia, chamemos de delincuencia inferiores, a media de Galicia, por debaixo do Estado, por debaixo de concellos similares características na nosa provincia. E non creo que se agochen denuncias aquí e non se agochen en outros sitios. Polo tanto, a vara de medir é a mesma para todos. E Barbadás, corroborado polos datos do Ministerio do Interior e da Subdelegación do Goberno e da Garda Civil e da Policía Local, é un lugar seguro. Outra cousa é que este alcalde, na súa función de gobernar ou no exercicio de goberno, opte e aposte porque no caso de que Santa Mariña se desmonte ou se utilice para outros menesteres ou para outras funcións e lle digan, quere vostede ter o posto da Guardia Civil en Barbadás? Home, por suposto. Por suposto. Home, non vou deixar escapar a Período de Aguiar, menciono Período de Aguiar, pero porque é o Concello Medio de Orixen e nadie vai dicir que non o quero. Para que nadie se sinta ofendido se menciono outros concellos. Non o vou deixar ir a Período de Aguiar. E o alcalde o que ten que facer é gobernar. Evidentemente, antes de informar, ten que ter
el a información, saber que posibilidades hai, reunírse co subdelegado do goberno, reunírse ca dirección, neste caso, da comandancia da Garda Civil, e posteriormente, cando teña as cousas medianamente firmes, informar. O que non vai facer é lanzar información ao vuelo sin máis. O alcalde, evidentemente, lanza unha noticia no seu momento en connivencia que a subdelegación do goberno ou con coñecemento da subdelegación do goberno e da Garda Civil para saber que se está traballando neso, como fan todos os gobernos, todos. Ni uno ni outro. O señor Jácome lanza noticias sin debatilas previamente cos grupos da oposición. O señor Fumega seguramente que fai o mismo. O señor Rueda hace lo mismo. Hai noticias que son cauces de traballo, ou canles de traballo, que despois perfílanse e adecúanse, como decía antes, aquilátanse en función das negociacións que vai habendo. A cada un de vostedes xa menos eu puntualmente, díxenlle que se estaba, individualmente, perdón, díxenlle que se estaba traballando nese tema. Hasta aí, un mes e medio, prácticamente, non había un lugar concreto, non había unha confirmación expresa e firme do interese da Garda Civil e da subdelegación do goberno, e cando se confirmou ese interese, cando se confirmou a existencia desa posibilidade, foi cando se lle trasladou a todos vostedes. Mais digo, doña, teño que rematar, 3 minutos. Ten a palabra don Manuel. Gracias novamente, señor alcalde. Bueno, pois ben, penso que está todo explicado. De feito, vamos a ter, xa que votamos por urxencia, un punto no que se vai a trasladar este tema, no que probablemente dentro do goberno se profundizará un pouco máis por un miúdo en todo o que vai supoñer, no que vai a repercutir. Simplemente deixar clara unha cousa en canto á exposición que fixo o alcalde, concretamente. É dicir, sí, existen uns datos que parten da Xunta Local de Seguridade, pero o que temos que saber todos, como xa explicamos dentro do Grupo do Partido Popular moitas veces, é que eses datos que parten da Xunta Local de Seguridade parten precisamente, a valga de redundancia, de delitos, denuncias e delitos denunciados. É dicir, cantos posibles delitos ou actividades ilícitas se deixan de denunciar en Barbadás? Moitísimas. Por qué? Porque todos sabemos a IVA que temos precisamente no corpo da policía local. Non temos os efectivos suficientes, non se fan unhas labores de vigilancia, non se fan unhas labores de investigación, non hai unha presencia axeitada na rúa. Entonces, o que nos podan trasladar con todos os respetos para os componentes da Xunta Local de Seguridade, corpos e forzas de seguridade, funcionarios municipais e alcaldía, con todos os respetos, non son datos reais. E como ben sabe, probablemente mellor que calquera dos que estamos aquí, se trasladan datos do ano anterior, datos anuais, final de ano. Entonces, non veña con esa excusa de decir, no, é que fíome do que se traslada na Xunta Local de Seguridade. Si, tense que fiar, pero, como tamén dixemos moitas veces, a niveles de seguridade cidadá hai unha parte moito máis importante que precisamente atender a eses delitos, que é a prevención e a disuasión. E aí é por onde nós sempre temos apostado. Nada máis. Muchísimas gracias, don Manuel. Don Ramón e dona Fina e don Ramón. Compañeiros do Bloque Nacionalista Galego, a memoria cativa pode ser que a teñamos, pero vostedes ainda teñen máis, porque hai aquí, creo que 2 ou 3 plenos, o seu compañeiro iba a facer uso dos 5 minutos. Tivemos yo que dicir dentro dos demais grupos que vostedes, que eran os que pedían cumprir o reglamento, ese día iban a incumplir, que nós non dicíamos nada, pero bueno, fai pouco, vostedes saben. Estamos dicindo, memoria cativa, hai 2 meses, pues miren. Bueno, simplemente por decir algo, algo que nos dixemos antes de que viñera toda esta información da Garda Civil e todas estas cousas, antes de saber nada desto, cando foi o tema que a Policía Nacional, o sindicato, pedía que Barbadás incorporase a Ourense dentro da xurisdicción da Comisaría de Policía Nacional, nós trouxemos aquilo aquí ao pleno, comentámoslo aquí ao pleno antes de que houvese todo isto, porque nos parecía unha boa idea, porque non supuña coste ningún para o Concello, aumentaríase os efectivos da Policía Nacional da Comisaría de Ourense, estamos tan cerca da Comisaría da Policía Nacional como pode estar o barrio da Cuña.
Por lo tanto, aquilo foi, isto veu despois, e seguimos nos mantendo e non nos costaría absolutamente nada. Seguimos nos mantendo nesa posición. Moitas gracias. Moitas gracias. Dona Fina, vostede ten tempo. Ten tempo. O que lle dixen antes, que fago favor de contestarme as preguntas estas para contar ou non contar, non? Claro está. Eu xa lle dixen que eu iba a contestar ao Partido Popular e a vostede. E a todos os presentes e as presentes. Don Serafín. Nada, moi breve. Simplemente, si polo que lle entendí nas palabras do señor alcalde, hai mes e medio coñece a posible ubicación dese posto de Garda Civil, desde logo os portavoces, neste caso este portavoz, non coñece esa información, é dicir, a información non se suministrou e na conversa que poden ter con vostede, pois tampouco tal, entón, é dicir, esa información de logo non a coñecemos neste grupo municipal, entón, e, bueno, un pouco reiterar o falado, non? De que nos enteramos, pois eso, por medio de comunicación e un pouco o que se comentou na Comisión Informativa a semana pasada con relación a esta moción. E nada máis que decir. Gracias. Pois ben, vou empezar polo final. Evidentemente, a ubicación non debo decila. Non debo decila, simplemente máis ou menos eu xa lle din traslado a todos e a todas onde pode estar ubicado. Hai dúas ubicacións posibles. Hai dúas ubicacións posibles que son as que está estudando a Garda Civil. O que non se pode é decir, non, vais instalar o posto da Garda Civil primeiro neste lugar ou en aquel outro para crear unha dinámica positiva ou negativa, unha dinámica de especulación ou non. E iso saben vostedes que pode ocurrir, sabenlo todos. Unha dinámica especulativa, incluso unha dinámica favorable a que se instale ou unha dinámica en contra de que non se instale. Así, eso non o vou dicir. Saben vostedes onde está ubicado. Un está na zona alta da Valenzá e outro na zona baixa. E outro na zona baixa. Está. Non, na zona baixa. Unha perto do río e outra perto do Mercadona, por decir algún sitio. Punto. Eso é serio. Porque, ademais, eu non vou a decidir o lugar onde se vai ubicar. Vai ser a Garda Civil quen vai a mandar un arquitecto aquí para ubicalo. Un vai estar, vamos a ser máis claro, perto do centro de saúde e outro perto do Parque dos Patos. O que non podo decir son os lugares. Así de sencillo, porque non é serio. Eso sí que non sería serio, decir o lugar exactamente. Ben, volvo a repetir o que decía antes. O custe, as preguntas que facía o Partido Popular e que pregunta a doña Chelo, tal, o custe do aluguer, se for o caso, corre por conta do Concello. O que é o mantemento tanto luz, limpeza, mobiliario, instalacións e todo correspóndelle á Garda Civil. Non ocorre como os servizos ou as dotacións que presta a Xunta de Galicia, como é un colexio, que temos que pagar, por exemplo, a nosa limpeza, e máis, a desinfección especial COVID tamén a tuvo que pagar o Concello no seu momento. Pois ben, neste caso, todos os gastos de mantemento corresponden por conta da Garda Civil ou do Ministerio do Interior ou como lle queramos chamar. O Concello, se o aluga, sí que ten que pagar o aluguer. Sí que ten que... Bueno, pois, doña Fina, estou intervindo eu ahora mismo. Ahora mismo estou intervindo eu. Porque non está decidido ainda a ubicación, doña Chelo. Pois eso analizarase, digo, doña Fina, pero para eso está o goberno municipal. Para eso está o goberno municipal que ten que gobernar un concello. E para eso está un alcalde, entre outras cousas. Así yo teño que decir. É que para eso está un goberno, para eso está un alcalde, que foron elegidos polos veciños e polas veciñas. Eu estou contestando. A acción de goberno ten que traballar, un goberno ten que traballar e informa cando pode informar. É do que pode informar. Calculolle, pois, ao mellor, calculo poden ser 2.000, 2.500 euros ao mes. Calculo que poden ser. A ubicación, xa dixen dúas ubicacións. Non hai máis. E vostedes saben perfectamente que decir onde está ubicado unha instalación, unha dotación deste calibre, pode xenerar unha dinámica especulativa, sábeno perfectamente, porque vostede, ademais, está traballando nese ámbito, pode xenerar unha dinámica de positiva ou non a favor desa instalación e desa dotación e, polo tanto, non procede dicir a ubicación exacta.
vostedes creo que individualmente máis ou menos yo indiquei. Máis ou menos. Pois un é cerca do centro de saúde e outra é cerca do Parque dos Patos. Aí quedan informados. Non sei cal que máis preguntas que hacía o Partido Popular. Son esas. Pois son esas. Custo económico, onde estaría ubicado, e servicios e beneficios. Pois ben, servicios e beneficios. Isto, se me permiten estenderme, o esténdome despois. Non sei se o queren ou esténdome na última intervención, que eu teño despois unha intervención máis. Don Manuel, pode falar un minuto. Gracias. Nada, vou ser breve para rematar. Simplemente, a parte dos servicios que ali se van a prestar, ou quen vai correr con eles, vale, quedou claro, a Garda Civil, pero a rehabilitación do local, o que é a reforma do local, a conta de quen vai correr esa reforma? Pois do propietario. Vale. Bueno, pois, insisto, por rematar, en decembro do pasado ano, é dicir... Sí, perfecto. Perdón, interrumpimos nós. Nada, por rematar, para dar unha información, non sei... Don Manuel reclama a súa atención, non son eu, Non, a do plenario. Claro. Estou falando. Non, do plenario. Eu dixen reclama a súa atención, en xeral. O plenario é un plenario. Siga, por favor. Nada, breve e remato xa para non enredar máis o tema. Simplemente, decembro do pasado ano, é dicir, hai uns meses, posto que o señor Padrón falaba deste tema, trasladamos unha moción e o primeiro acordo desta moción era, leo, literal, instar ao Ministerio do Interior e a Subdelegación do Goberno en Ourense a sinatura dun convenio de colaboración co Concello de Barbadás para que o Corpo Nacional de Policía de Ourense estenda as súas funcións en materia de seguridade cidadá ao noso termo municipal. O que non impide continuar con esta proposta, seguir sendo teimudos con ela, non impide que se poda ubicar unhas oficinas da Garda Civil aquí para unhas determinadas funcións que son a de recoller e tramitar unhas denuncias. Nada máis. Mire, creo que xa respondín a todas as preguntas que se fixeron. Eu non vou a dar máis información sobre a ubicación exacta, evidentemente. Mire, teño aquí un informe do que podo ter, porque non o teño todo, do subdelegado do Goberno. Las instalaciones propuestas se encuentran en un punto estratégico. Non vou dicir cal. Así. Esta é da Guardia Civil. Pero xa lle din dos pistas. Por parte desta comandancia se ha solicitado a la sección de personal y organización del Estado Mayor la correspondiente autorización del traslado de la sede del puesto de Ourense de sus actuales dependencias a las futuras que cede el Ayuntamiento de Barbadás en Avalenzá, solicitando de esa sección del Estado Mayor, dado que el Ayuntamiento está en trámites para acondicionar dicho bajo, para cederlo al cuerpo en el que por parte de un arquitecto del servicio de acuartelamiento sea aceptada la propuesta, puede asesorar al negociado de apoyo de la comandancia, todo un montón de nombres burocráticos. De aquí, el número de efectivos afectados aproximaría a 30, contabilizando la plantilla del puesto de Ourense y el personal de los equipos funcionales mencionados. Bueno, fala de 6 a 8 patrullas que se instalarían aquí. O que decía, os beneficios que lle acarrea a este concello, bueno, pois é certo que temos que pagar ao luguer, pero tamén é certo que a plantilla da Policía Local en Barbadás é escasa. Como xa expliquei, creo que no pasado pleno nas comisións informativas, creo que foi, dixen que o que corresponde a Barbadás en canto a Policía Local e plantilla sería moito máis amplio, evidentemente, pero que desde logo supón moito máis diñeiro incorporar 5 ou 6 efectivos, que son os millores que teria que ter o noso concello, adicionais, é moito máis do que costa ter aquí un posto da Guardia Civil e pagar o seu aluguer. E por outro lado, contestar a don Ramón tamén, que que se instale aquí a Policía Nacional non é algo que actualmente está contemplado na lei. É moito máis complicado. Pódese facer? Pois probablemente, porque casi se pode facer de todo, pero desde logo que é moitísimo máis complicado neste momento que ter o posto da Garda Civil aquí. Moitísimo máis complicado. Moitísimo máis. Tócame, estou no meu turno de palabra, dona María. Creo que se don Manuel reclamaba que o plenario atendera a súa intervención, eu tamén reclamo a atención do plenario na miña intervención. Entón,
Eu, no seu momento, informei aos grupos individualmente, é certo, pero informei do que podía informar. E según, neste caso, doña Chelo, incluso, podo mencionala, supoño, doña Chelo pediu falar ca Guardia Civil e eu faciliteille o contacto ca Guardia Civil. Se alguén de vostedes me di quero falar ca Guardia Civil para ser coñecedor ou coñecedora da situación, da proposta, do trámite que atinxe a este acuartelamento, a este posto da Guardia Civil, eu haberlle facilitado o contacto. Ela falou directamente ca Guardia Civil, sin intermediarios. O sea, intermediei a efectos de que pudera chamar. Punto. É así ou non é así? Tamén me dixo a Guardia Civil que era a primeira vez que un grupo que non estaba no goberno pretendía falar con eles, co corpo da Guardia Civil. Eu non puse ningún condicionante. Dixen, si a Guardia Civil quere falar, ou dá a venia para falar con ela, eu encantado da vida. Dixen a xestión e o mismo día doña Chelo foi chamada pola Guardia Civil. Foi así ou non foi así? O mismo día. Concretaron eles dous, non sei se unha xuntanza persoal ou telefónica, estiveron. Que amosa interés, teno. Eu facilitei todas as posibilidades para que, neste caso, doña Chelo Bispo, que pediu ese contacto coa Guardia Civil, a tivera. Digo verdade? Así. A vostede, don Ramón, díxenlle, pódese pôr vostede en contacto co subdelegado do goberno no momento que queira. Chamo por teléfono, doi o seu número de teléfono. Non quixo, don Ramón. Vostede non quixo. Bueno, pero pode falar. Pode falar. Vostede aquí dixo nas comisións informativas, se non lembro mal, e se digo mal, rectifíquenme, dixo que quen tiña que dar o permiso para que se instalara aquí o posto da Garda Civil era o subdelegado. A vostede ofrecinlle a posibilidade de falar directamente co subdelegado vía teléfono ou vía presencial. Non quiso. Entón, que máis información lle podo e que máis lle podo brindar a todos vostedes? O contacto directo cos representantes, cos responsables, non cos representantes, sino cos responsables dos organismos que van a decidir. Quen quiso facelo, fixo. Eu a vostede díxenlle, falamos entrevistas co subdelegado. Mas non podo brindar nin decir ante as súas inquedanzas. Non. Eu digo, se falto a verdade, rectifíqueme. Non falto a verdade. E doña Chelo falou co capitán da Guardia Civil que tuvo que pedir autorización aos seus superiores para poder facelo. Así? Non, el dixe que o capitán tuvo que pedir autorización aos seus superiores. Non, el. Así. Entón, eso é todo o que podo decir, nada máis. Nada máis. Votos a favor da moción? Está informada todo, vamos a favor. Ramón, perdón. Perdón. Abstención. Gracias. Pasamos ao punto número 4, que é o expediente 2505, moción do PP sobre a mellora da conectividade digital do rural. Ten a palabra o seu vocero ou voceira. A día de hoxe é cada vez máis a conectividade de forma similar a redes de electricidade, de abastecamento de agua ou de transporte configúrase como unha infraestructura esencial no desenvolvemento da sociedade. A importancia da necesidade da cobertura púxose de manifesto sobre todo nos últimos anos debido á situación motivada pola pandemia da COVID-19, que evidenciou a importancia desta ferramenta para o teletraballo de milleiros de persoas, na educación, no acceso aos servizos públicos e incluso como a único medio de comunicación cas familias e amigos, entre outros. Existen numerosos estudos que amosan unha correlación positiva entre a penetración das redes e alta capacidade nun país o crecemento económico do mesmo. Tanto a Unión Europea, o Goberno do Estado e a Xunta de Galiza fixaron unhos obxectivos estratégicos de conectividade para os vindeiros anos e ata 2030, entre os que destacan a cobertura 5G ás 100 megas e a todos os fogares e a desaparición da fenda digital. As administracións locais tamén xogamos un papel moi importante neste eido, xa que de grande parte delo depende a competitividade empresarial, a innovación, a cohesión territorial e a contribución á inclusión social e a mellora da vida dos nosos veciños e veciñas, evitando ademais o despoboamento.
En setembro de 2021, o Partido Popular trasladou unha serie de deficiencias a nivel de conectividade digital no municipio, especialmente na zona de Barxa e a pista de San Bieito, en Piñor. Por aquel entón, e como en todas as propostas trasladadas ao Pleno nos últimos anos, estábase a estudiar a situación, pero o tempo pasou desde entón e os veciños e veciñas afectados siguen cos servizos deficitarios ou terceiromundistas. Por elo, dende o Partido Popular de Barbadás, presentamos ao Pleno do Concello os seguintes acordos. Primeiro, que o Goberno Municipal informe ao Pleno sobre os trámites realizados dende o Concello para solucionar os problemas de conexión digital que sofren na actualidade os vecinos e veciñas de Barxa e a pista de San Bieito na localidade de Piñor, así como noutras zonas do municipio, e que de xeito urxente no Concello de Barbadás trate, tanto coas posibles administracións implicadas como coas empresas responsables, a solución desta problemática, ademais de facilitar e agilizar os trámites municipais que para elos sexan necesarios. Bueno, volvemos a traer esta moción. Aún tengo tiempo, ¿no, señor alcalde? Sí, ten tempo, ten que dar 2 minutos e medio. Vale, traemos esta moción debido pues, a todavía las quejas de los vecinos y vecinas, sobre todo de estas zonas, de la zona de Barxa y la pista de San Bieito, para que nos informen. En el segundo punto seguiré, no voy a utilizar el tiempo hasta que pues, el señor alcalde o la señora teniente alcalde nos informen de cómo están los estudios que han realizado o si ya han tomado alguna medida y que se nos pueda informar para trasladárselo a los vecinos. Nada más por el momento. Moitas grazas, doña Chelo Obispo. Ten a palabra, supoño que don Ramón I, non? Bueno, pois nada, isto é dun dos traballos que ten que o alcalde debería ter solucionado en 8 anos, porque nós xa trouxemos unha proposta deste tipo xa hai uns cuantos anos. Hai uns meses aquí anunciouse que isto xa se iba a resolver, pero estamos a marzo ou abril de 2023, sigue sin resolverse e o goberno a ver o que ten que dicir no seu turno de intervención, como están estes trámites. Xa digo, hai uns meses que parecía que xa iba a estar solucionado e dixose a esa xente que xa se iba, xa tiña solución definitiva. Moitas gracias. Moitas gracias, don Ramón. Doña Fina. Nada, de decir que estou de acordo con esta moción, que isto é unha moción que xa veu varias veces a plenos de diferentes partidos políticos. Bueno, decir con referente á explicación que este deu hace un rato, señor alcalde, isto parece un boca o codantes, porque, bueno, como me chego o tempo e isto estou de acordo, non vou debatir isto. Isto parece un xogo de gato e rato. Vou decir, arriba ou abaixo, está claro que é a Valenzá, non me vale. Non me vale, non me vale, non me vale porque se usted quere contar cos demais, ten que ser transparente e decir, porque usted non pode contar co meu voto e dicirme, non, xa lle dixen, xa lle dei 2 pistas, pero vamos a ver, pero que estamos falando de política ou de xuegos de pistas. E dicir que as obras, sabes que nas fai, señor alcalde? Non minta, fai nas o Concello. E sabes por que vai fer o Concello? Sí, señor alcalde, mire, é moi fácil, se un baixo vale 1.000 euros de alquiler, díselle ao propietario, usted arreglo baixo, poño de puta madre, o Concello paga de 3.000. Ao final, quen paga as obras? O propietario ou o Concello? Van ser as obras máis caras do mundo. Mire, eu non lle vou votar a favor hasta que non teña as contas claras. Porque eso de que o vai fer o propietario, mire, eu dedico ao sector inmobiliario. E sei como funciona. Dicir que se vai gastar 3.000 euros nun baixo. Pero vamos a ver. Que usted o precio marca o vostede. É que ten que decir as cousas moi claras. Mire, eu sei que un baixo de 3.000 euros na Valenzá hai poucos de 3.000 euros. Dígolle, hai moi poucos de 3.000 euros. E iso de que haxa un propietario co arregle, sabe por que arregla? Porque vai ter uns beneficios enormes. Algo que ao mellor vale 1.000 ou 1.500 euros pasa a cobrar 3.000. Non, señor alcalde. Se quere contar con Democracia Orensana, con Serafina Varelas Vieira, ten que ser máis claro e deixarse de... Ten 2 pistas. Moitas gracias. Moitas gracias a vostede, doña Fina. Evidentemente contestarelle cando toque o turno deste asunto. Non vou mezclar allos con cebolas, nin peras con mazás. Nin peras con mazás. Don Serafín ou don Carlos? Teñen 3 minutos. Bueno, concordamos desde o BNG co exposto nesta moción, parte do Partido Popular, e, bueno, se voltamos eso a pandemia do COVID-19, pois visualizouse esa necesidade entre os autónomos, entre o pequeno comercio, do importantísimo que era para eles estar conectados en rede
e tamén entre eles e a propia clientela, non? E houve pues, determinadas reunións de traballo nas que se visualizou esa necesidade por parte do pequeno comercios autónomos e a necesidade tamén de crear esas plataformas digitais a nivel galego para dar servicio a este sector e poder competir en igualdade de condicións, igual competir non é a palabra, pero con outras plataformas actuais que, digamos, acaparan o mercado, e isto, para poder proceder a isto, efectivamente, hai que ter a conexión precisa, é dicir, non vale que nos chequen 2 megas cada tal, non, hai que ter unhas conexións en 5G pertinentes e que realmente permitan que a xente poda estar conectada en rede. Entón, e xa digo, concordando co exposto e nesta outra roda de cousas, decir que a nosa colección política, por exemplo, ten presentado emendas aos orzamentos xerais do Estado, tanto na anualidade 22 como nesta 23, relativa tamén a esta extensión da rede 5G pois a todos os concellos por ende da comarca e por extensión tamén pois, da provincia de Ourense, porque entendemos que efectivamente se queremos ter servizos e queremos realmente pois conectarnos e ter estas plataformas digitais e que a xente pois poda conectarse tamén a nivel telemático a este nivel, pois hai que ter o servicio que hai que ter e que hoxe, pois, como se visualiza, en Barbadas hai lugares onde non existe. Por tanto, concordamos ca moción. Grazas. Moitísimas grazas, don Serafín. Ten a palabra dona Victoria Morenza, ten 3 minutos. Moitas grazas, boas tardes a todas e a todos, especialmente ás nova secretaria no seu primeiro día de plenario. Bueno, como ben vostedes saben, este tema xa o temos abordado en varias ocasións no pleno. Saben vostedes que se pediu elaborou un proxecto e se pediu unha axuda a través da ADERCOU que foi denegada. Dende o goberno seguimos facendo xestións para conquerir a banda ancha, para estender a banda ancha a lugares onde especialmente así se solicitaba. Fixéronse xestións coa empresa telefónica e tamén se fixeron xestións co xefe provincial de Inspección e Telecomunicacións en Ourense, don Enrique San Martín. En 2020, o 9 de novembro, volveuse a incidir no asunto, falouse por teléfono varias veces co director provincial, con Telefónica, xa hai anos, xa incluso antes de 2020, evidentemente, falouse incluso cos técnicos que prestan servizos nesta zona, e xa se nos dixo que Telefónica non estaba por a labor de invertir pois tanto diñeiro, que para eles 20.000 euros supoñía moito diñeiro, e que era o custo estimado naquele entón, que creo que recordar que era o 2016, 2017, e que era unha instalación moi custosa e que non iban a abordala por ahora, non era prioritaria. Seguimos facendo xestións en outubro de 2022, entre medios tamén se seguiron facendo xestións, pero xa en outubro ou novembro, en novembro de 2022 xa se fixo unha recopilación dos teléfonos de cada un das persoas que vivían, que así nos los facilitaron, que vivían neses lugares, porque era o que nos pedía Telefónica ante a nosa insistencia, ante a posta sobre a mesa da necesidade de que os mozos e mozas se conectaran telemáticamente ás clases virtuais dos LUNs. Tamén se lle fixo constar que había persoas que eran profesionais liberais e abogados, que había personas que necesitaban, outra persoa que se dedica ao mundo da fotografía, que necesitaban ese tipo de conexión de banda ancha de fibra de vidro para levar a cabo o seu traballo. Entón, facilitouse un listado que non sei, isto deben ser como 20 ou 20 e pico teléfonos, e, bueno, tras estas xestións todas, os froitos chegaron recentemente e Telefónica presentou xa a solicitude de licencia para instalar en Barxa 10 postes de fibra de vidro, dous ou tres deles pois van dende a zona do tanatorio de Piñor ata o cruce con Rúa do Pito, van en postes aéreos e o resto pois será unha rede soterrada. Algo similar sucedeu tamén co tema da pista de San Bieito. Deixo aí, explique despois, Vale, que rematou o moi seu ben. tempo. Moitas grazas. Ten a palabra, empezou a moción do Partido Popular, e ten a palabra o Partido Popular. 3 minutos máis. Vamos a ver, todo lo que nos explicó la teniente alcalde
que llevamos varios años detrás de Telefónica para que estos vecinos pudieran tener banda ancha y poder, lo que, como bien decía antes, que muchos de ellos tienen profesiones liberales que dependen, incluso en la época de pandemia, contado por los propios vecinos en una reunión que tuvimos hace unos meses, nos explicaron el problema que incluso en la pandemia sus hijos no podían acudir a clase telemáticamente porque no tenían internet, que tenían que justificar esas faltas, por el motivo. No entendíamos que realmente en la época en la que estábamos y que todos los vecinos de Barbadas podían contar con internet y estos vecinos pues no. Lo que nos acaba de contar la señora teniente de alcalde, nosotros hicimos los deberes por nuestra cuenta del Partido Popular a través de una persona, nos facilitaron efectivamente esta información que les habían ya facilitado, pero no por tema del concello, sino que realmente Telefónica ya tenía previsto en la zona donde se iba a hacer la puesta en marcha de estos, es que no me sale, la intervención, pues realmente ya estaba prevista. Por eso se les pidieron a todos los vecinos los teléfonos pues para poder poner en marcha este proyecto que tenía Telefónica y que realmente a través de ellos, que como bien saben han venido varias veces a este concello a pedir ya clemencia de que por el motivo de sus profesiones se les diera una ayuda, pues Telefónica han escrito también, ellos han dirigido directamente y por fin pues se les va a dar solución. Eso es lo que nosotros tenemos entendido, que es lo que usted nos estaba explicando ahora mismo, de que por fin pues realmente ellos han luchado por tener internet en casa. Nosotros realmente nos hemos preocupado y lo que sí nos han contado es lo que usted mismo nos ha contado ahora, pero que Telefónica ya tenía previsto una serie de demarcaciones donde iban a hacer una serie de proyectos y de intervenciones y una de ellas era esta. Entonces, bueno, nos alegramos de que realmente estos vecinos de Barbadas por fin, espero que lo más pronto posible, pues tengan ya el uso de internet para sus profesiones, para sus hijos y para lo que necesiten, como los demás tenemos en nuestras viviendas, porque realmente todos pagamos nuestros impuestos en Barbadas. Y nada más, incluso puedo decirle algo más, que en Ruegos traemos una serie que creo que ya ellos presentaron aquí también, pero de estos vecinos de la Barça. Y nada más. Muchas gracias, doña Chelo. Don Ramón. Bueno, xa veremos, a ver se non pasan outros 6 anos. Este tipo de cuestións son as que o máximo responsable do Concello ten que solucionar, pero indo ás portas dos responsables desas empresas, dos xefes, institucionalmente, e non por chamadas telefónicas nin por escritos. E ir un día, e ir outro día, e ir outro día, pero de cara, de frente. Que vexan a un, pero ao xefe, o de arriba. Pero xa desde o primer día, non deixar pasar as cousas, porque isto funciona así. Non debería, pero funcionan así. Moitas veces consíguense cousas a base de estar ali todos os días e que vexan a un, e que vexan que un é o alcalde, ou nun futuro, se houver unha alcaldesa do Concello. Que esa persona responsable desa empresa ou de eso, pois que vexa que o máximo mandatario está ali. Está machacando e cansando para conseguir cousas destas, que isto é do día a día para os veciños, é realmente o que se necesita. Moitas gracias. Muchas gracias, don Ramón. Doña Fina, non quere intervir. Gracias. Don Serafín. Nada, reiterar a primeira intervención e congratularnos de que efectivamente pois o mundo do 5G e da conectividade digital pois chegue tamén a estas zonas oscuras do Concello. Esperemos que iso pois se produza máis cedo que tarde para beneficio de todas, sobre todo das veciñas destes lugares. Gracias, nada máis. Muchísimas gracias. Victoria Morenza ten 3 minutos. Non, interviu Sarín, interviu PP, interviu o Grupo Mixto, corresponde a vostede.
Bueno, congratulámonos todos de que efectivamente se conseguira a dotación desta nova tecnoloxía, de que chegara ao rural, inda que a Barxa pode non considerarse rural, porque está a menos de 2 kilómetros de Ourense. Este goberno, reiteramos, fixo todo o posible para que isto chegara a bo porto. Non pretendemos levarnos ningún mérito, non sei se vostedes o pretenden, nós simplemente nos congratulamos, alegrámonos de que todas as pesquisas e todas as xestións que fixemos todos estemos nun segundo plano ou nun primer plano, que aquí non hai planos, hai que hai consecución, señor Padrón, hai obxectivos conseguidos, non é o número 2 é menos importante que o número 6 ou máis importante que o número 1, é que non me parece a caída a súa postura mantida pleno tras pleno, moción tras moción, pero bueno, é respectable. Na primeira intervención non me deu tempo a explicarlles que tamén na zona de, bueno, eles con Telefónica chama Llego de Xas, pero é na zona de Pista de San Benito, na zona da Rusa, tamén se van a instalar 3 postes e tamén se vai a facer unha canalización soterrada de 530 metros. Entonces, congratulámonos, esperemos que todo isto siga así e vai seguir así porque recentemente tivemos unha reunión na que estarían alcaldes do Partido Popular, coñecidos seus, que tamén os informarían, imagino, aos membros do Partido Popular. Do BNG era unha reunión para a comarca de Ourense, do BNG creo que non había, porque na comarca de Ourense non hai, creo que ningún goberno do BNG. Entonces estábamos el IPSDG, estábamos Partido Popular, estaba Democracia Orensana, nunha charla informativa na que se falou da extensión da banda ancha de aquí ata o 2025 con cumplimento, bueno, cunha serie de investimentos para diminuir a brecha digital e todo isto que todos coñecemos e que todo se fai a través do plan de recuperación, transformación e resiliencia. Entonces, evidentemente, queda algo por facer. Quero recordar que a cifra en Barbadás está ao 90 e pico %, entonces zonas azules e grises e blancas quedan poucas, e nesta liña continuaremos e seguiremos atendendo as peticións dos veciños, estemos nun segundo ou nun primeiro plano. Moitas grazas. Moitas grazas, dona Victoria. Ten vostede un minuto a palabra, dona Chel. Aquí nadie tiene el mérito. Lo único que hace el Partido Popular es trasladar lo que son las quejas, las incidencias y las sugerencias de los vecinos, que para eso estamos, y lo único que hemos hecho es traer mociones para que esto se arreglara cuanto antes. Lo que sí el mérito lo tienen los propios vecinos de esa zona, porque realmente pues a través de sus quejas aquí, allá y donde fuera, pues han conseguido que en poco tiempo puedan tener internet, y realmente es lo que nos tiene que alegrar hoy al pleno entero, a la corporación, que bueno, que realmente pues trasladárselo. Lo que hicimos nosotros es la información que usted tenía, trasladársela a ellos pues antes de que se la dieran, nada más, porque Telefónica fue lo que nos informó. Gracias, señor alcalde. Moitas gracias a vostede, doña Chelo. Pois mire, eu aquí vou a discrepar un pouco con vostede, por decirlo así, non foi pouco tempo, foi bastante tempo. Foi bastante tempo porque nós tivemos untanzas con estes veciños e veciñas desde hai prácticamente 3 ou 4, sí, 3 anos e medio, prácticamente. Así é, 3 anos e medio. Pero vostede tamén sabe que este goberno, e non sei se Victoria o mencionou, este goberno incluso para solventar o problema destes veciños e veciñas presentou un proxecto Agader, que creo que quedou de terceiro, un proxecto que xestionaba o Concello e que pagaba o Concello. Quedou de terceiro a poucos puntos do segundo, que eran os dos que se iban a aceptar. Entón, este goberno fixo un esforzo adicional por asumir e pagar unha competencia que non é do propio goberno municipal. Estábamos con ánimo de solventalo e de xestionar esa rede nós. Era un proxecto, se non lembro mal, que costaba 58.000 euros, pero recordar aproximadamente. E que presentamos ao Agader, e non foi aceptado polo Agader. Bueno, perdón, non foi aceptado, non, quedou de terceiro entre todos os presentados, e había 2 proxectos, o de cuarto, algo así, pode ser. Falo de memoria, Falo de memoria. Entón, o goberno municipal por 48.000 euros costaba este proxecto. O goberno municipal, de cuarto, agora falado de memoria, este goberno municipal fixo todo o posible para xestionar a solución a este problema. E o alcalde non se vai encadenar diante da porta de ninguén, don Ramón, porque evidentemente
ese señor ou esa señora ten axenda, por moito que eu me presente ali todos os días, entón que estaría facendo? Deixación de outras funcións, de outros sitios aos que teño que reclamar e o que teño que petar. Ademais deso, vivimos na época do internet, vivimos no mundo do Skype, vivimos no mundo do... como se chama? Do Teams, por exemplo. Do Teams. A maior parte das reunións que existen agora, ou boa parte delas, son vía internet. Son vía internet. Entón, por moito que alguén se encadene ali, non o van a recibir por eso. E o alcalde, ademais, fixo xestións tamén con esa persoa. Fixo máis dona Victoria, Fixo máis dona Victoria. Pero tamén as fixo o alcalde. Pero o alcalde non é unha persona omnipresente, que está en todos os sitios, en todos os lugares. Pode estar na misa, pode estar no campo de fútbol, pode estar atendendo ao subdelegado, pero o don da ubicuidade é de estar en todos os sitios nos que hai problemas por parte do Concello a un tempo, non lo tiene. Non lo tiene. Aínda que tivera dedicación exclusiva. Non é posible. Non é posible, don Ramón. Porque os demais tamén teñen axendas. Os demais tamén teñen axendas. O subdelegado do goberno o mércoles estaba en Trimo e por moito que me encadenara ali, se fora a quen le tiña que dirixir, non estaría. O señor Baltar tamén pode estar en Bruselas, como está en moitas ocasións, ou pode estar en Madrid, ou pode estar en tal sitio. Por mucho que me encadenase, tampouco me iba a recibir. Entón, creo que hai que ter un pouco de perspectiva. É dicir, hai que petar nas portas, pero hai que petar cando están. Hai que petar cando están. Entón, vivimos no século XXI, as reunións fanse por Teams, por Skype, e por outros medios que xa se nos escapan de tantas que hai. Igual hasta por TikTok, que non é o caso. Pero fanse moitas reunións de esa índole. Eu no meu traballo, a maior parte delas teño as así. Así. Non, a Guardia Civil, María, non podemos interrumpir as conversas así, pero voulle sacar punta a eso. A Guardia Civil non me vai a protexer a min. En todo caso, tenme que protexer a Policía Local, ou teño que ir acompañado pola Policía Local que é de ámbito municipal. A Guardia Civil non pode acompañar ao alcalde para ir á Diputación ou á Subdelegación do Goberno. Ten que ir á Policía Local. E eu pouco máis teño que dicir sobre isto, que ese esforzo que se fixo está aquí co proxecto, e don Manuel sabe perfectamente que quedamos de cuartos, e o proxecto foi presentado polo Concello, elaborado polo Concello, para solventar os problemas a estos veciños e veciñas, pero non tuvemos a fortuna de ganar esa subvención, que era en concurrencia competitiva, e así, é con puntuación. Por lo tanto, o Concello puxo os medios. Votos a favor da moción. Unanimidade. Pois ben, pasamos ao punto número 5, que é o expediente 2518, moción do BNG en apoio á iniciativa legislativa popular de Vía Galega para a restauración do texto fidedigno do himno galego e a súa difusión. Ten a palabra o seu voceiro. Chelo, non quería facer vostede unha pequena... Bueno, comenté con el señor Sarín en la entrada del Pleno, que también lo sabrá dona Marga, que el otro día en la Diputación se llevó como declaración institucional la moción que ustedes traen hoy. Vamos a ver, era tal cual, yo se la pasé a usted ahora, creo que la vieron, y realmente, a ver, opinión personal que se lo he dicho al señor Sarín, si realmente pues ya en otra administración se hizo como declaración institucional y todos estaban de acuerdo, los portavoces, creo personalmente que quedaría mucho mejor hacer una declaración institucional que la aporta usted y que todos estamos de acuerdo, porque, a ver, no sé, como usted quiera, yo aporto eso. Vostede é o que ten que decidir. Eu podo preguntarlle aos concelleiros e concelleiras se están de acordo e se vos estades de acordo, claro. Si, por un lado, os grupos están de acordo ca moción para presentar unha declaración institucional. E creo que, a ver, agradecemos a súa posición e tal, pero é dicir que ainda que na Diputación se fixera así, aquí de logo o grupo municipal acordou traer unha moción e creo que xa o propio día do pleno vamos a proceder a defender a moción e o que queira apoye, que non, e non nada, vale. Gracias. Bueno, pois nada, desde este grupo político pois hoxe traemos a este pleno de abril pois unha moción de apoio á campaña que a plataforma Vía Galega
pois está desenvolvendo neste país e está, bueno, pois perseguindo como fin último a restauración do texto fidedigno do himno galego e a súa difusión. Na primeira parte da exposición de motivos, a verdade que non a vou a ler, porque, bueno, ten bastante texto e historia, sobre todo, e eu creo que, bueno, imagínome que todos a lerían. Explícase polo miúdo, pois, o devir de múltiples peripecias, desde que no 20 de decembro de 1907, no Gran Teatro da Habana, tivo lugar a primeira interpretación do noso himno. E, xa digo, reseñase tamén, pois, xa máis recentemente, ponencias no Parlamento Galego no 1996 para a restauración da súa letra, e tamén informes técnicos do 2002 e do 2018 que amosaban 4 alteracións de importancia que se reflicten tamén na moción. Bueno, unha primeira das alteracións é problema na presentación formal e de puntuación, de xeito que queda como un pouco esvaído que a primeira estrofa do himno sexa unha pregunta e as 3 últimas estrofas sean unha resposta a esa primeira pregunta da primeira estrofa, vale? Entón, eso era o sentido originario do himno, do poema. Despois hai unha serie de formas idiomáticas tamén alleas ao noso idioma, nomeadamente castelanismos ou hiperenxebrismos, onde se plantexa ronco por rouco, ignorantes por ignorantes. Hai formas tamén pois fora de lugar, como inexistentes, como féridos por férridos, e despois deturpacións tamén ao respecto de palabras como pode ser que se di normalmente chan por clan, que significa pobo, que ten un sentido distinto. Entón, bueno, pois incluiría unha máis, digamos, que é moitas veces a supresión da terceira estrofa, que moitas veces, e todos e todas o poden visualizar moitas veces cando se recita ou cando se toca o noso himno, pois non sei por que razón se repita hasta saciedade o último verso da segunda estrofa e se suprime a terceira. Entón, bueno, visto pois o anterior, que xa digo, está reflectido na moción, e por iniciativa da Federación de Asociacións Culturais Galegas, de Galiza Cultura e da Plataforma Social en Defensa dos Dereitos Nacionais de Galiza, Vía Galega, unha comisión formada por 30 persoas presentaba no Rexistro Parlamento de Galiza recentemente a proposición de lei para a restauración do texto fidedigno do himno galego e a súa difusión. Hoxe sigue continuando o traballo esta plataforma Vía Galega na rúa para a recollida de sinaturas, pretendese chegar a un número de 100.000 sinaturas precisas para a defensa desta proposición de lei no Parlamento galego. E remato, non sei exactamente o tempo que levo, pero bueno... 3 minutos e 18 segundos. 3 minutos. Bueno, vou a reseñar os artigos da ILP que se plantexan na moción e que son o artigo 1, que modifica o artigo 4 da Lei de Símbolos de Galicia, o artigo 2, a disposición adicional terceira tamén da Lei de Símbolos de Galicia, e donde aí, pois xa, en ese artigo segundo, pois se reseña, se recita e se reseña palabra a palabra, verba a verba, con corrección, tal como escribiu Pondal no século XIX, pois o poema que vertebra e que é, en definitiva, e que é o noso himno, non? Que, lóxicamente, non vou a ler agora aquí, que non procede. O artigo 3, a Xunta de Galiza fará cumprir a todas as institucións e sociedades públicas dela dependentes, como a Radio e a Televisión Galega, a reproducción, canto e interpretación completa do himno galego. E artigo 4, a Xunta de Galicia realizará unha edición popular da letra restaurada conforme o texto creado por Eduardo Pondal, xunto ca partitura do himno, o obxecto de distribuílo, divulgalo e popularizalo de forma masiva na sociedade galega, nomeadamente en todos os centros educativos, agrupacións musicais e corais, bandas de música, entidades deportivas, asociacións culturais e calquera outra entidade cívica. E remato pois cos acordos da moción, que o Concello de Barbadas manifesta o seu apoio á ILP de Vía Galega para a restauración do texto fidedigno do himno galego e a súa difusión que ven de registrarse no Parlamento Galego, e o acordo 2, o Concello de Barbadas insta os grupos parlamentares para que aproben no transcurso do seu deber parlamentario a ILP de Vía Galega. E nada máis, grazas. Moitas grazas a vostede, don Serafín. Ten a palabra don Ramón Padrón. Moitas gracias. Bueno, estamos de acordo coa moción. O único dicir que o noso grupo, a principios de novembro, coñecedores das iniciativas de Vía Galega, íamos presentar
en decembro unha moción para o tema da bandeira que se colocou definitivamente no parque, no skate, na entrada das Lamas. Pero antes diso, o compañeiro Xarín faloume de que tiñan en mente presentar tamén esa iniciativa entre os tres grupos, PSOE e Bloque, si nós tamén estábamos de acordo, dixenlle que sí, e inviteino a que eu dixera, falara tamén con Democracia Ourensana e o Partido Popular. Creo que non o fixo. Esa declaración institucional veu cos tres partidos, PSOE, BNG e Compromiso, e o Partido Popular votou a favor, e Democracia votou a favor. Agora presentan outra iniciativa de Vía Galega, pero xa non buscando o consenso institucional, o sea, a declaración institucional, senón que o queren aprobar vía moción. Bueno, estamos cerca das eleccións, e hai que dicir que o aprobou o Bloque. Por certo, se nós chegáramos a gobernar aquí, ou tuéramos capacidade, a bandeira que puxeron, vamos a poñer o doble e 3 veces, o sea, o doble o mástil, e 3 veces máis grande a bandeira, porque iso é de chiste. Moitas gracias. Moitas gracias, don Ramón. Doña Fina, non quere intervir. Doña Chelo ou don Manuel ou a Mire, quen... señor Padrón, se lo enseño. Ya ve que no lo escribí ahora, le puse bandeira. Perdón. Con todo tempo. Sí. No, pero a ver, que ya lo tenía puesto porque, mire, le iba a decir lo mismo. A ver, cuando se hace algo y realmente, pues, ya ve que el Partido Popular, lo acaba de decir usted, votó a favor, a ver, algo a lo grande. Ustedes querían que se viera desde la autovía y sinceramente no se ve ni desde mi casa que estoy al lado, ¿vale? Entonces, y aún encima es tan pequeñita, porque si fuera grande con el aire, pues quiera no, cuando se abre la bandera. Pero esta es nada, ni el mástil. No se preocupe que el 28 de mayo lo primero que va a hacer el Partido Popular es cambiarle la bandera y ponérsela el mástil el triple y la bandera el triple de grande. No se preocupe, señor Padrón. A ver, fuera bromas, vale. No es broma, pero bueno, quiere decir que, a ver, que en este momento, pues eso. No voy a intervenir, señor Sarín. Yo creo que le dije ya al principio, nuestra postura es lógicamente a favor. Ya hubo una declaración institucional donde yo soy diputada en la Diputación y lógicamente pues el voto del Partido Popular lo tiene. Eso desde luego. Nada más. Non quere intervir. Pois interveño eu. Evidentemente temos que decir cal é o voto e a posición do goberno. O goberno vai a votar a favor tamén. Aclarar unha cuestión e aclararlle a don Ramón unha cuestión. A bandeira ten as dimensións que trasladou Vía Galega na súa proposta. Que pode ser máis grande ou máis pequena? Sí, pero son as dimensións que trasladou Vía Galega, e a doña Chelo tamén o digo. Traía unhas dimensións, traía unhas dimensións e é a da Vía Galega, a que nos propuxo. Pero dito eso, ter unha bandeira, un mastro máis grande ou máis pequeno non nos fai máis galeguistas, máis nacionalistas, nin máis españolistas, nin máis nada. É unha proposta, é algo que representa un signo, un símbolo, e aí está, e volvo a reiterar, é o tamaño, a dimensión que traía a proposta de Vía Galega. E a que se aprobou aquí. Máis nin menos. Así. Entón, o goberno evidentemente vota a favor da moción do Bloque Nacionalista Galego. Non sei se ten outro turno de palabra, se quere utilizala. Sí, nada, moi breve. A ver, o respecto do que falan das dimensións da bandeira, bueno, sí, un pouco concordamos. Non tería claro, tería que revisar os datos. É posible que tamén o que dixe o alcalde ten razón que as medidas tal, aínda que eu sei que noutros concellos se puxeron outro tipo de bandeiras e outro tipo de mastros. Eso tamén está claro. E, lógicamente, eu tamén a idea que parte inicial era que eso foron referentes realmente, pois é o que é. Pero, bueno, concordamos con eso. Pero, nese sentido. E despois, bueno, o que falan da moción conxunta, a verdad que, en principio, era unha moción que iba a traer o BNG, ao final acabouse pretendendo ampliálo un pouco máis aos grupos
da corporación e, bueno, pues, falou con que se entendeu neste momento que se veía a falar, que era, neste caso, o Partido Socialista e Compromiso. Mais nada, é dicir, pues, tuveron a opción de poder apoiar a moción, o resto dos grupos así o consideraron, que creo que se aprobou por unanimidade. E nós non temos, xa digo, remato, ningún interés en que esta moción ou ninguna outra se aprobe vía moción ou vía declaración institucional. Se trata de que, neste caso, o acordo que había da plataforma Vía Galega era presentar determinadas mocións nos concellos, así se fixeron, en algúns concellos foron vía moción, como foi no caso de Barbadas, e en outras institucións, vexas de Diputación Provincial, pois foi unha declaración institucional. Pero non estamos... É dicir, se isto se plantexara co tempo previsto de nos poderlo reformular, pois non habría ningún problema en aceptar o tema da declaración institucional, sendo coñecedores que efectivamente o resto dos grupos concordaban co sentido da moción. Gracias. Moitas grazas. Espera, don Ramón non sei se quer intervir ou dona Fina, vamos ir por orden. Sí. As dimensións da bandeira, Vía Galega pode dicir, claro, pode dar unhas recomendacións, pero o Concello pon as dimensións que lle dá a gana. Sobre todo, se é nun lugar visible, pois ao mellor non fai falta que sea tan grande, pero é que o lugar onde a puxeron, supoño que tendría que ser moito máis alto e máis grande a bandeira para que se vira da autovía, porque esa bandeira creo que é máis pequena que a que teño na chimenea de miña casa. Ou que a puxeran na cima do Tangaraño, pero bueno, xa non se ve o Tangaraño porque antes víase desde todo o Concello, pero agora xa nin se ve que a cantidade de árboles que ten alrededor, e iso que se aprobaron aquí 3 ou 4 mocións nese tema. Xa digo, nun lugar visible, que é o que pretendía Vía Galega, non debería verse desde a autovía, polo tanto, debería ser un mástil moito máis grande, o doble, e unha bandeira 3 veces máis grande. Diga o que digan, as dimensións que propoñen os Vía Galega é normal, porque pensan que vai a estar nun sitio onde vai a ter moita visibilidade, pero non é o caso. Moitas gracias. Dona Fina. Miren, si hubieran contado con el Partido Popular, porque ustedes saben bien que aunque votamos a favor, no contaron con nosotros para nada, para esa moción conjunta, ni con Democracia en Sana. Saben que el Partido Popular corroboramos y fiscalizamos todos los datos de este concello. Le digo, señor Padrón, y para que se ría un poco, le hubiéramos dicho las dimensiones de la bandera y la hubiéramos puesto más grande, porque cuando hubiéramos corroborado esas dimensiones, y sinceramente es un hazme reír, porque, a ver, cuando se hizo ese acto, que asistieron compañeros nuestros, cuando vimos las fotos, dijimos, por Dios, vale, no se preocupe, que le sigo insistiendo que el día 28 le cambiamos la bandera y le ponemos el doble del mástil, para que estén todos contentos, no hay ningún problema. Mire, corroborar siempre los datos, y ahora déjeme, señor alcalde, que realmente... Sí, les voy a decir a los grupos de la oposición que si hacen como el Partido Popular y corroboran todo lo que nos trae aquí el Grupo Socialista, hubieran a lo mejor cambiado de opinión en muchas cosas. Y ahora mismo solamente quiero agradecer, que no es el momento, pero como luego lo va a defender mi compañero, la siguiente moción que traen ustedes por urgencia, al capitán de año que a mi compañera María y a mí, que luego trasladamos al grupo del Partido Popular y a los compañeros que nos acompañan ahora mismo en la candidatura, toda la información que nos ha trasladado lo que he dicho, agradecimiento al capitán de año porque... De año, perdón, que tampoco, a ver, lo he visto una vez y no sabía, él me dijo de año y yo me quedé con eso. Si esa información ustedes la corroboraran como la corroboramos nosotros, tendrían otra visión a lo mejor de lo que el señor alcalde quiso trasladar en esto y que espero que en esa moción luego la traslade a los vecinos de Barbadas. Solamente quiero decir eso, que hay que corroborar y escuchar cuando realmente nos interesa, sobre todo a la oposición, que no tenemos esos datos que tiene el grupo de gobierno de primera mano, hay que escuchar. Solamente lo dejo ahí. Gracias, señor alcalde. Gracias, doña Chelo. Pois nada máis, simplemente, dado que interviñen eu co tema da bandeira, pois decir que, vamos a ver, primeira cuestión, para colocar un mastro máis grande ali, hai que ter presente a altura, a ubicación, hai que ter presente a ubicación. Hai unha zona ventosa. Entón, as dinámicas de máis tamaño, menos tamaño, isto é como el tamaño, cando falamos de outros temas, el tamaño, sí, es que importa ou non importa. Mire, o que importa é que está a bandeira aí. Está a bandeira aí. Non sona mal.
O importante e o relevante que estamos en Galicia que o símbolo de Galicia é a bandeira galega, que está ubicada nun lugar dos máis destacados do Concello e dos máis visibles. Que ao mellor nun momento determinado hai que cambiar a bandeira pola máis grande. Sí, probablemente. Nese momento, eu informos, porque é que, como decía ahora, neste caso concordo con doña Chelo, para saber como funcionan as cousas, ao mellor hai que estar gobernando, ou estar dentro do que é o funcionamento diario. Non saben vostedes o que tardamos en conseguir os orzamentos e conseguir a bandeira. E o mastro non o saben. Houve que pospor a data que estaba prevista era a do pasamento de Castelao, se non recordo mal. Houve que cambiala e anduvemos apurados para conseguir. Don Ramón, estou explicando, para conseguir un mastro e unha bandeira dunha dimensión máis ou menos aceitada para a data na que se decidiu facelo. Entón, non é dicir, mire, el alcalde chasca los dedos e consigue a bandera de unhas dimensiones determinadas ou el mastro de unhas dimensiones determinadas. Non. Ten un procedimento, ten un proceso e foi o que podemos conseguir. Foi o que podemos conseguir en ese momento, porque non hai a disposición e solicitar, non, hagamos unha bandera de 4x4. Non funciona así. A lei da oferta e da demanda indica que hai a disposición no mercado dunha bandeira galega. Pois isto e isto. Non é outra cousa. Así. Pero nós non somos Aznar. Nós non somos Aznar. Non me refiro ao feito de Aznar da súa persoa, sino da capacidade de xestión que ten. Claro, é o que lle costou. Tamén habería que lle preguntar. Bueno, pues, a ver, creo que ninguén, bueno, esta é a última intervención miña, vostede ten un minuto máis, fixo dúas, ten un minuto máis a quero utilizar. No, bueno, simplemente, a ver, como foi como declaración institucional tamén o que se colocou foi necesariamente unha bandeira civil. Lógicamente, nós do noso grupo político tamén estaríamos por a colocación dunha bandeira patriota ou por outro tipo de opcións que realmente non se plantexaron porque sabíamos que efectivamente eso non iba a ter pois o respaldo de moitos e moitas de vostedes, por tanto, pero bueno, nós desde logo si estaríamos por outro tipo de colocación, outro tipo de bandeiras que sí que representan o noso país e non a bandeira civil per se. E nada máis ao respecto do tema que eu creo que está... Eu agradezo ao Bloque Nacionalista o feito de aceptar, eu que fixen a proposta de que nos aceptábamos a bandeira civil porque as dúas opcións que plantexaba a proposta de Vía Galega eran a bandeira de Castelao, a bandeira galega de Castelao e a bandeira civil de Galicia. Entón, aí o Bloque amosou a súa generosidade aceptando que fora bandeira civil. Había varias opcións. Entón, foi así, eso hai no que dicir tamén. Iso hai no que dicir. Nada máis neste caso. Votos a favor da moción do BNG? Ben, ahora imos ao punto en cuestión que aprobamos na urxencia no seu momento. Pois ben, o que se pretende, a proposta de resolución que aprobamos antes tratar por urxencia, consta do seguinte: o texto indica manifestar o total interese do Concello de Barbadás en que se instale na localidade de Avalenzá do noso Concello un posto principal da Garda Civil. Manifestar o noso máximo interese en por todos os medios ao noso alcance coa finalidade de contribuir a levar a cabo a ditada instalación. Dar a traslado do presente acordo á Comandancia da Guardia Civil de Ourense na persoa do seu Tenente Coronel Xefe e a Dirección General de la Guardia Civil. Entón, bueno, pois, se queren, podo explicar de novo o que xa expliquei antes, responder as súas preguntas. Evidentemente, o alcalde non vai a deixar a pasar ante o feito de que existe a posibilidade de ter a Barbadás, neste caso concreto a Valenzá, ou a Garda Civil non vai a deixar pasar esa oportunidade, dentro das medidas que ten ao seu dispor, dos medios que ten ao seu dispor. É unha oportunidade importante para o noso Concello, xa aclarei antes o custo vai ser un aluguer, e é certo, doña Fina, que probablemente a reparación ou a reforma a faga a propietaria ou propietario. Pero vostede que traballa no mercado inmobiliario sabe que iso é unha práctica sumamente habitual, moi habitual, por non dicir sumamente frecuente. Bueno, pois o Concello
ten que adecuarse ao que hai no mercado. O que hai no mercado. Entón, o Concello non ten a posibilidade de mercar un local, nin de reformar un local agora mesmo. Entre outras cousas, porque non hai posibilidade de endevedamento, non hai posibilidade de endevedamento, por unhas leis que así o indican, e, polo tanto, temos que aceptar o que hai. Evidentemente, nós negociaremos o prezo do xeito máis acaído, pero falando de prezo, vostedes queren que lles indique onde vai estar ubicado, eu creo que vindo as pistas. E vostede que tamén traballa no mercado inmobiliario sabe perfectamente que cando se anuncia a creación ou ubicación dun supermercado nunha determinada zona, inmediatamente, doña Fina, estou intervindo eu. Pois sí. Doña Chef, doña Fina, estou intervindo eu, non interrumpín a nadie. Eu pídolles, por favor, coherencia. Vamos a ver, cando se instala un supermercado, quen di un supermercado dice unha piscina, quen di unha piscina di un posto da Policía Nacional ou da Garda Civil, pódese producir un incremento do valor do entorno dos inmobles. Se sábeno perfectamente. Bueno, eu tamén son economista, estudiei economía, e sei o que é a lei da oferta e a demanda e similares, sin que traballe no mercado inmobiliario. A lei da oferta e a demanda existe. Cando existe a expectativa de que algo pode xenerar algo positivo, vai subir o precio. E cando se instala un cemiterio nunha zona determinada, ou cando se fala de que se vai instalar un cemiterio, por non decir outra cousa, ou un verquedeiro nunha zona determinada, saben vostedes perfectamente que o precio baixa. Que o precio baixa. E el bulo, aínda que sexa un bulo, insisto, aínda que sexa un bulo, ocurre eso. E, polo tanto, a ubicación, onde é aproximadamente. Unha vai ser no entorno do centro de saúde e outra é no entorno dos patios. Ben, ventaxas para o noso Concello. Pois mire, primeiro, vai haber patrullas da Garda Civil aquí continuas, as 24 horas. Vai haber efectivos, sobre 30 efectivos da Garda Civil, entre servizos administrativos máis os efectivos das patrullas ubicados aquí na Valenzá. Evidentemente, estas persoas van a atender dun xeito prioritario Barbadás. Custe que nos supón, teremos que pagar o aluguer, sí, está clarísimo, pero que nos supón a nós en relación á oportunidade que nos representa ter aquí a Garda Civil? Pois un aforro de efectivos da Policía Local. Se ao mellor nun momento determinado tivéramos que necesitar 12 efectivos, que ao mellor é aproximadamente a taxa que nos indican como recomendación a Unión Europea, pois sería doblar os efectivos. Eso pode supor. A verdade é que non mirei o importe do que nos pode custar, pero pode costar ao mellor 200.000 euros ao ano ter 6 efectivos máis da Policía Local. Pois evidentemente o aluguer non vai a costar 200.000 euros ao ano. Evidentemente que non. Teñalo por seguro. Atención nocturna, proximidade á veciñanza, non desplazamento dos nosos conveciños e conveciñas a Santa Mariña ou a Pereiro ou a Merca para facer os seus trámites administrativos que a Garda Civil. Que se teñen que desplazar outros veciños e outras veciñas de outros concellos a Barbadás, benvidos serán. Tamén non me digan que vai haber un problema de mobilidade, porque desde logo que non van a vir aquí a Barbadás ou a Valenzá, ten persoas simultaneamente para encontrar aparcamento e acudir á Garda Civil. Non, acudirán 15, 20, 25, pois haberá sitio para acampar. Dito eso, supón beneficios adicionais para o noso Concello, porque a ubicación dese posto estará na Valenzá, todo o mundo saberá do nome Valenzá Barbadás, e o comercio local terá a presencia de todas estas persoas que acuden a facer trámites administrativos a Barbadás, a Valenzá en concreto. O comercio local, a hostelería. Ademais deso, haberá efectivos da Garda Civil que teñan que socializar aquí. E moitos deles pretenden vir a vivir aquí. Eu, de feito, tuve xa algunha chamada de algún efectivo da Garda Civil preguntándome por vivendas neste Concello. Poucas máis avantaxas podo engadir, que a seguridade, independentemente de que o Concello para nós xa é seguro e para outros e outras non é tan seguro, pois aumentará. Eso está claro. É dicir, se é un Concello seguro, vai a ser máis seguro aínda. Falaba o Partido Popular hai un ratiño da existencia ou de que reclamaran un convenio de colaboración ca Garda Civil. Mire, o alcalde tense reunido sistemáticamente ca Garda Civil
bueno, de forma oficial e non oficial, prácticamente cada 2-3 semanas. Cada 2-3 semanas. A reunión que tiven non hai moito co comandante, co capitán. A verdade é que non fixen a milia, non distingo moitos rangos a veces. O capitán ten unha atención absolutamente prioritaria para Barbadás, que ademais é xusta, non é porque o reclame, pois os sobre a mesa ya les comprenden. Vostedes viron nas festas de Valenzá a presencia que tivo os corpos de seguridade do Estado no noso concello, o ano pasado. Pois eso é por petar tamén as portas e por unirse con eles. É por chamar. De feito, esta semana probablemente haxa unha reunión xa ca Garda Civil e ca Policía Local e con Protección Civil a efectos de seguridade das festas. Cousa que non ocorreu con outros gobernos e que saíron en prensa no seu momento. E todo hai no que decir. Un sindicato estuvo a punto de denunciar, presentar unha denuncia na subdelegación do goberno. Así o digo, cando falan de seguridade. E as cousas hai que chamar polo seu nome. Con este alcalde nunca houve ningún problema nas festas de carácter grave e que un sindicato estivera a punto de facer denuncia contra este concello e os propios efectivos da Policía Local. Os propios efectivos da Policía Local. Isto digo para corroborar a importancia que ten que haxa que un posto da Garda Civil e que se aumente o nivel de seguridade e a percepción de seguridade tamén. Eu, se queren preguntarme algo máis, eu estou disposto a responder na medida do que poda. Tamén o subdelegado do goberno, a información que me pasou foi un folio. Un folio. Non podo andar dando e facilitando información discreta sin máis. Vostede tivo a ocasión de falar con él e xa está. E sabe toda a información. Sabe a toda. E eu confío na súa discreción tamén. E agradezo, e ademais. Así, non sei se queren facer algunha pregunta ou máis. Bueno, creo que teñen que intervirse. Pode intervir. Sí, por favor, sí. Supoño que nos No, darán pero eu máis decía tempo. ahora si que querían facer alguna pregunta directamente antes das intervencións. No, eu xa teño clarísimo. Digo que nos dará algo máis de tempo porque vostede pasouse tamén do tempo. Era unha explicación sobre a materia. Ben, sí, bueno. Información máis ou Para menos aclarar. era a que deu antes, non deu nada novo. Simplemente dicir que vai ser moi ventaxoso, pero sigue sin saber o sitio, o diñeiro, nin... Bueno, en fin. Nós, o noso grupo, como representante dos veciños, temos a nosa postura e queremosla deixar claro neste pleno. Entón, nós estamos aquí para defender os intereses dos veciños e do Concello. Se non, pois, non estaríamos aquí postos porque nos votaron. Entón, vamos a defender a nosa postura que é a que me trasladaron a min moita xente. Parecenos estupendo que veña a Garda Civil para aquí, pero que veña a coste cero para o Concello. Coste cero. E se non é así, pois este Concello, tendo a nosa postura, ustedes xa saben que teñen a súa, respetado, porque aquí ao final o que gañan son a maioría, os votos. A nosa postura é que Barbadás se tiña que haber loitado desde o momento en que a Policía Nacional, o sindicato da Policía Nacional, sacou aquela vía e saliu nos xornais e eu a saquei aquí antes da moción que trouxe o Partido Popular, meses antes, nun turno de rogos e preguntas, e dixen a vostedes que estudiaran esa posibilidade, non foron por aí. Olvidáronse do tema hasta que, non sei por que tema, de repente aparece o tema da Garda Civil. Me parece moi ben. Pero isto vai nos a super costes. Por lo tanto, a nosa postura era aquela, porque aquelo suporía ter os efectivos que vamos ter hoxe aquí, pero efectivos de patrullas, non personal administrativo, porque o personal administrativo está na comisaría. E un coche da Policía Nacional chegar aquí a Valenzá, pois lévalle como a chegar a Cuña. E non se traballou neso. E neso é porque nós estamos aquí para defender os intereses dos veciños. E non é a nosa postura. E non nos vote a nós porque nós non estemos de acordo a algo porque é a nosa culpa. Non. Nós xa defendemos aquela postura xa daquelas, se non lembra. Vostede está aí para escoitar aos demais e lembrar o que dicen. Bien, entón eu xa dicen que estudiara esa posibilidade. Non o quixeron facer. Agora, visto o visto, quen fomenta a especulación aquí é vostede. Ou son vostedes porque salen de repente nun xornal
cunha foto con os responsables anunciando que vai haber un posto e os demais aquí non sabemos nada. Claro, e despois decide que, bueno, que falen coa oposición, que a vostede que se quere que fale co seu delegado do goberno, cando ve que non ten claro se isto vai salir adiante ou non. O sea, cando lle promete a uns que isto está arreglado, pero despois non sabe se lle van chegar os votos para apoiarlo. Entonces, move Roma con Santiago e dice, pois mire, vai falta, vai a reunirse con este ou calquel para ver se o convencen. A mí non me van a convencer. Aquí estamos para dicir cada unha a nosa opinión e a nosa postura. Eu creo que se entenda a nosa postura. E vamos por aí. A nós nos parece lógico, podendo ter a outra posibilidade, que este Concello nos custe económicamente, xa como está o orzamento do Concello, que xa é raquítico para os habitantes que temos, e xa está máis que debatido aquí, que ainda encima eso nos outro custe máis encima. Outro meter na Valenzá, outra os baixos. Xa temos todo en baixos e seguimos metendo en baixos. E ainda encima, pois aí unha cousa que non se sabe, se o propietario paga, se despois inflamos o alquiler. Entende? Vostede con que nos quere facer roer aquí? Eu podo roer con cousas razonables, pero hai cousas nas que non. Entón, sinto moito, xa expresada a nosa postura, fai moito tempo, antes de que aparecera nada desto, eu simplemente, pois non podemos estar a favor. Moitas gracias. Doña Fina. Pois realmente ningún, pero... No, mire, don Ramón, de momento que regula os plenos son eu. De momento que regula os plenos son eu. Cando vostede sexa alcalde, regularaos vostede. Mire, cando vostede sexa alcalde, regularaos vostede. Entón, creo que todos merecemos un respeto. E agora mismo vostede non se comportou axeitadamente. Non se comportou axeitadamente. E mire que lle teño aprecio, pero creo que as cousas hai nas que rectificar. Pois disculpado queda. Disculpado queda. Vou a ser breve, vale? Mire, señor alcalde, a min que veña a Guardia Civil po Concello de Barbadás estou de acordo, eu dixenlle a vostede, vale, estou de acordo porque sentiremos máis protegidos, realmente somos un concello que últimamente hai bastantes roubos, estou de acordo. Eu non falei ca Guardia Civil por unha sencilla razón, que negocia vostede, pero o que é certo é que quero toda a información. Eu apoio, pero quero toda a información. A min un apoio non me vale a cachos, a información a cachos. Mire, decir que se di un lugar exacto, que se especula... Mire, sinceramente, a Guardia Civil non é un supermercado que a todo o mundo lle guste telo ao lado. Podo lle dicir, como profesional, agente inmobiliario, que son hace 27 anos, ter un puesto da Guardia Civil ao lado non aumenta as valías das propiedades. Podo lle dicir que o mellor devalúa un pouco, porque eu non me gustaría ter a Guardia Civil pegado aos meus palos, vivindo, porque non me apetece velos. Punto, pero non porque lle teña manía, é que, sinceramente, non é algo xente declarando, bueno, non é algo tal. Entón, usted non me veña a dicir pa especulación de que pode ser algo bo. Mais ben, sería que ao mellor hai xente que non lle apetece, pois telos ali. Se me di eso, vale, podo entender, pero usted insinuou, non veña dicindo que a cabeza insinuou que lle daba valor vamos, eu o que entendín foi eso, e eu para min para nada. Bueno, é dicirlle, señor alcalde, o Concello ten que ter moi claro canto valen as propiedades sin aluguer. Porque, mire, está claro que o Concello non pode pagar obras, non hai diñeiro, pero unha forma de camuflar as obras, porque eu deso entendo, digo yo, é dicirle ao propietario, mire, se vale 1.000, poñalle 3.000 e faga usted as obras. Calquer propietario lle vai dicir que sí. Porque o alquiler será 10, 15, 20, 30 anos. Bueno, esas obras páganse 20.000 veces. O sea, é o mellor negocio que hai. Porque o Concello sempre vai a pagar. Entonces, mire, señor alcalde, eu quero lle votar a favor. Pero xeme máis claro. É que senón, é que é imposible. Porque usted pide unha confianza, que eu vostede teño confianza, pero no seu planteamiento, non. Quero que me diga canto vale o alquiler, porque eu direi se vale ese precio ou non. É que si tan sencillo. Se usted me di que un alquiler en tal punto
tantos metros, son 3.000 euros, dígolle que no, porque sei o que vale. O sea, usted poderá gañar a corporación, porque ao mellor non se dedican ao que me dedicou, como eu tampouco sei, ao mellor o da banca que fai a señora Chelo, ou que fai usted no seu traballo. Pero usted dígame cantos metros cuadrados ten o local, que obra vai fer falta e canto se vai pagar ao mes. E xa estamos falando. E direille, pois sí, vale realmente o precio, pois tanto. Ahora, e si pedir... No, porque estaría... Mire, este é o penúltimo pleno que veño, e se eu lle voto a favor, sin ter todo o conocimiento, estaría empeñando o Concello de Barbadás o mellor. Pois mira, quero acabar tranquilamente. Entón, séame claro, cantos metros, que obra se necesita e canto vale o aluguer. Gracias. A vostede. Don Serafín, ou don Carlos. Ben, nós concordamos tamén con moitas das cuestións que plantexan os outros grupos da oposición respecto da falta de información, que realmente acabamos enterándonos na prensa polas cuestións, e que, bueno, e despois tamén cuestionamos que efectivamente pois isto pudo vir informado e vir á comisión do pasado 30 de marzo, ben xa na orde do día, porque sería unha cuestión a poder plantexarse entón, e, sin embargo, os atraemos hoxe pola vía de urxencia, e tampouco acabo de entender moi ben os motivos desto, e entendemos que efectivamente isto xa pudo vir pois eso, informado na comisión informativa, e, bueno, votamos de menos, pois eso, efectivamente, ese oscurantismo, esa falta de información, é dicir, de que na comisión se falou de se o alugueiro rondaría ou sería nos de 3.000 euros mes, agora estamos nos 2.500, bueno, non se sabe moi ben, porque, claro, como tampouco concretamos o lugar, tampouco podemos concretar exactamente pois, o prezo que imos pagar de alugueiro. É dicir, en todo caso, están as cousas así como moi no aire. Todavía é algo que se pretende aprobar e que realmente pois, a información non é a que debemos manexar para tamén ter unha posición política correcta e concreta. Bueno, descoñecemos as ventaxes, bueno, sí, plantexounos aquí unha serie de ventaxes, que en todo caso cuestionables. Nós tamén nos plantexamos o tema dos estacionamentos, que tamén di vostede que serían 15-20 persoas as que viñeran. Bueno, todos sabemos tamén o tema do estacionamento, sobre todo na Valenzá, e que isto pues, pudera, digamos, influir negativamente tamén no tema do estacionamento, xa que, bueno, ainda que temos policía local, o tema dos estacionamentos tamén está un pouco como está, cada un vai estacionando según un pouco lle parece, e daquela maneira, entón, bueno, pois eu creo que isto tamén implicaría, pois redundaría tamén en un reforzo negativo desta cuestión. E, bueno, no tempo que me queda de intervención, eu creo que, desde logo, para o BNG nos estamos a favor a nivel político tamén de ter unhas forzas de seguridade propias, véxase como pode haber no País Vasco un Erchain ou unhos Mossos na Cataluña, e nós aspiramos a ter unha policía autonómica tamén de seu, e non a que temos hoxe, non? Porque, digamos, hoxe non é máis que unha sección da propia Policía do Estado, non? Donde ten unhas competencias limitadas e unhos números escasos tamén de funcionariado ao cargo. E o que compre ao noso xuizo é requerirlle a Xunta o desenvolvemento da Lei de 2007 do Corpo da Policía Galega, algo que non se fixo, e que no 2007 había unha previsión de 500 números de Policía Autonómica, hoxe estamos en 375, por lo tanto, seguimos con un déficit deste personal ao cargo da Policía Autonómica, que é o que, digamos, nós tamén aspiramos como forza de seguridade ao respecto do que debe ser a nosa seguranza e a seguridade civil, non? E a estes... Vale, nada, remato na segunda intervención. Grazas. Non sei que vai intervir vostede. Pois ten 3 minutos. Bueno, 3 minutos. Bueno, agora valorei o tempo. Bueno, pois grazas. A ver, aquí xurden varias dúbidas, varias cuestións, que vou tratar de ser o máis breve posible para dar coñecemento un pouco delas. Vamos a ver, nós celebramos nun principio que este corpo armado, esta institución armada, a Garda Civil, pensara no noso municipio para reubicar uns servicios que actualmente prestan a Comandancia de Santa Mariña e que non sería máis con a oficina administrativa para a recollida e tramitación de denuncias. Pero isto
agradecéndolle ao corpo o ter pensado no municipio, isto non nos pode facer baixar os brazos. Temos un problema, isto non é máis con grande área na parte disuasoria da seguridade cidadá que require o noso municipio e que requiren os veciños na rúa. Sí que existen varias cuestións que se plantexaron aquí, decía a compañeira, e aunque non somos expertos en temas inmobiliarios, eu creo que resta moito máis valor ás propiedades ter unha inseguridade cidadá e unha delincuencia por as rúas que non unhas oficinas municipais nun edificio. Podería restar ao millor certo valor a esas propiedades, si enténdaseme ben, onde estén ubicadas, pero non no conxunto do municipio. A xente quere seguridade. A xente vai a vir máis a Barbadás e vai invertir máis en Barbadás se se ve presenza policial na rúa. E isto é un mero, insisto, gran de area. Non podemos pensar que isto é a panacea. Señor Padrón, existe a Constitución Española que determina os convenios de colaboración con todos os corpos, Policía Nacional e Guardia Civil. Non venda tamén vostede, señor alcalde, que vostede fai moito traballo para conveniar ca Guardia Civil. É unha obriga constitucional que nos teñen que prestar. Ben, nós o que pretendemos é poñer en valor o noso, poñer en valor a Policía Local, porque as funcións que van a facer estes membros da Garda Civil non van a sustituir as que debera, insisto, debera facer e que non se están facendo dende a Policía Local. Máis presencia policial, unha reorganización do tráfico e regulación do tráfico axeitada e invertir en medios. E cando falo de medios para o propio corpo da Policía Local, non estamos falando de pistolas ou fusiles como aquí se pretendeu insinuar cando trouxemos en 4 ocasións propostas en sentido de seguridade cidadá, sino que medios materiais supoñen mellores medios de locomoción porque son obsoletos e ao mellor, pois no tema de armamento, en vez de ser armamento letal, pois podía ser outro tipo de armamento, como táser e demais, vale. Hai moitas cuestións. Tamén falamos aquí no seu momento de labores de videovigilancia. Soupemos que houve unha achega do Estado que non se solicitou. Outros concellos, como a Xinzo de Limia, puderon recabar 400.000 euros para cámaras de vigilancia e seguridade do tráfico, que sería unha parte moi importante e disuasoria, en canto tamén a seguridade cidadá. Por certo, non solicitamos esas axudas, pero, sin embargo, se gastan os cartos, parece ser, porque vimos un decreto, corríxeme se me equivoco, de 18.000 euros para a instalación de cámaras de videovigilancia para o tráfico. É dicir, pero que nos vamos a costear todos os veciños e veciñas, cando podíamos ter solicitado certas subvencións de outras administracións. Vale. Insisto, non podemos baixar a garda en seguridade cidadá. Isto é unha amiguiña máis, un gran dareo. E celebramos que veña. Sí que hai que estudiar, e nós, o que sí plantexamos, e sí que queremos que conste, é de dicir que temos, e dentro do Grupo Popular sabemos que existen locales, existen edificacións municipais que se poden pôr a disposición da Garda Civil para a instalación destas oficinas e que non nos suporía custo algún, porque as temos aí. Habería que reubicar algún tipo de servicio. E é unha misión súa, unha misión do Grupo de Goberno. Estudiar esas posibilidades e trasladarlas ao Instituto Armado. Continúo logo na segunda intervención, porque penso que vou xusto... Superouse, pero bueno. Gracias. Superouse. Vou ser moito máis breve nesta ocasión. Mire, vamos a ver, primeiro, doña Fina, eu falei tanto da lei da oferta e da demanda para arriba como para baixo. Dixen as dúas cousas. Non dixen nin prexudguei se podía subir o prezo ou diminuílo. Dixen o do cemiterio, que podía estar ubicado perto dunha vivenda ou dun barrio e devaluar o inmoble. E falei dun supermercado ou dunha piscina que podía incrementar o valor. Non falei de que o subira ou baixara en concreto. Quero aclaralo, e vostede mesmo o corroborou, que era así, que podía baixar incluso o prezo. Vostede mesmo o dixo. Ben, eu agora mesmo non lles podo decir canto vai a costar. Por unha razón, porque podemos pôr, eu xa me comprometí con vostedes, a que poderíamos ofrecerlle ao mellor a Garda Civil algún outro local adicional, pero vai ser a Garda Civil cando nós adoptemos o acordo de que temos interese, porque aquí o que estamos é decidindo e trasladándolle a Garda Civil se temos interese porque se ubica aquí o posto, non outra cousa, en que se ubica aquí o posto. A partir de aí,
traballará a Garda Civil cos seus medios, en colaboración ca alcaldía e cos concelleiros e concelleras que correspondan ao área que pode ser urbanismo, en ofertarlles algún local. Eles teñen especial interés por dous, mellor dito, especial interés por un. Pero podes, e ademais foi a Garda Civil, e digo así, foi a Garda Civil que me dixo, este en concreto, máis ou menos. Non dixo un particular, un efectivo da Garda Civil, este pode estar baleiro. Foi así como dixo. Eu pensei que non era certo, fixen as xestións, está baleiro. Que podemos buscar máis locales? Pode ser, pero que ao final vai a decidir cos seus medios técnicos sobre cal é o máis idóneo vai ser a propia Garda Civil. Non podo dicirlles eu cal vai a ser. E se agora lles digo vai ser este, ou vou ofertar aquel ou aquel outro, estou entrando na dinámica que antes dixi. A lei da oferta e da demanda, na especulación positiva ou negativa. E non vou entrar neso, porque non podo nin debo. Supoño que se entende. Non podo entrar neso. Falan, don Ramón, do custe cero. Eu quero lles recordar a todos, mencionar don Ramón porque foi el quen o dixo, non o digo por outra razón, a todos e a todas que o Concello de Barbadás estivo pagando durante moitísimos anos un centro de saúde, o aluguer dun centro de saúde, cando é algo esencial para os veciños e veciñas do Concello. E quero recordar que, por exemplo, que é o alumeado que se utiliza nos colexios do noso Concello, pagamos cada ano 30.000 euros. 30.000, por si vostedes non o sabían. 30.000. O aluguer dese local ou do que corresponda, se que se produce, pois ao mellor non chega a eso ou ao mellor supera en algo. Pero é que en luz, o Concello de Barbadás paga nos colexios servizo público esencial máis de 30.000 euros ao ano. Entón, hai argumentacións que se caen por sí soas. E dito eso, vou dicir outra argumentación máis. Estamos falando dos aparcadoiros, onde se vai instalar aparcadoiros. Mire, pois eu creo que moitos de nós, e moitas de nós solicitamos, no seu momento, que se incrementaran os servizos no centro de saúde. Verdade que sí? Pois ben, se se incrementan os servizos no centro de saúde, ou que haxa un PAC no centro de saúde da Valenzá, pois tamén incrementará a afluencia de público. Pero aí non hai problema para os aparcadoiros. Pero sí que o hai, por se acaso está aquí a Garda Civil. Entón, temos que ter a mesma vara de medir para todo. Para todo. É dicir, se incrementamos servizos, eu falo de exemplos. Incrementar servizos, pois isto é un servizo. Un servizo é positivo se trae xente. A Garda Civil traerá xente aquí, é problema de aparcamento. Se está o centro de saúde máis amplo, tamén traerá máis xente ampliado. Tamén hai o mesmo problema de aparcamento. Pois o problema de aparcamento é o esencial, é do que estamos falando. Pois seguirá o mismo, pero a un damos valor e a outro non lle damos valor. Entón, o señor alcalde, don Ramón, tamén fixo xestións co subdelegado do goberno en relación á instalación da Policía Nacional aquí. Foi un non radical. Non existe esa posibilidade puntual en certos concellos por un nivel de poboación moi elevado como pode ser Narón e como pode ser Postos ou como pode ser o Barco de Valdeorras, porque está no outro extremo da provincia, porque hai unha poboación inmigrante importante, ou como pode ser Berín porque hai unha fronteira ali ubicada. Punto. E a lei non o permite. E tamén dicille outra cousa, eso era unha cuestión, vale, pero creo que vostede falou o que quixo, tamén lle vou deixar de falar a todos o que queiran, pero creo que o asunto merece explicación, estou rebatindo as súas todos, todas. Non había esa posibilidad. E a lei non o permite dese xeito. O trámite que houbera que aplicar para que houbera a ampliación da Policía Nacional a Barbadás sería arduo e longo. E é certo que as competencias da Policía Local e da Guardia Civil non son as mismas, pero sí que están aquí e as patrullas van a estar aquí. Non sei se teño moito máis que engadir. Así. Teño máis que engadir, a non ser que me queiran preguntar algo, que eu estou disposto a respostar o que poda, insisto, o que poda.
Estamos, cantos turnos levamos? 2 cada un, ou ese é o segundo? Vale. Bueno, non me interrompa, o sea, que Eu non estamos, é de interrumpí. interese, no, antes sí. Moi brevemente. Bueno, vamos a ver. Se eu fose un empregado da Garda Civil, a ver, o que fala vostede do seu delegado do goberno que se negou, que non, que iso da policía non, habría que saber por qué. En fin, pero se eu fose un empregado dos que vai a vir aquí a Valenzá, a ese posto administrativo, e non me compare vostede un posto administrativo cun PAC. Home, aquí, buscando argumentos, buscamos o que faga falta. Para un defender a súa postura, somos capaces de comparar o que sexa. Ben, porque non estamos falando do posto completo da Garda Civil. Patrullas, todo, non, estamos falando duns administrativos. Non me compare cun PAC, compáremo con outra cousa, pero non cun PAC. Vamos a ver, se eu fose un empregado dos que vai a vir para aquí, evidentemente miran para Valenzá. Por qué? Porque é o núcleo urbano que está fora do Concello de Ourense. E agora mesmo están metidos nun monte, entre comillas, do que hai que ir ali, meterse naquele cuartel, estar ali, as horas que voten, e salen dali. Entonces, eles están decididos a buscar un sitio urbano, e o sitio urbano onde se fixaron é na Valenzá. Eu entendo perfectamente. E se eu se fose o mando da Garda Civil, según a lei, eu teño que poñerme en contacto co alcalde de turno, ou alcaldesa de turno do tal concello onde nos queremos trasladar, e a vía é que se faga un pleno, unha declaración na que se solicita eso e vai a... Bueno, todos os trámites que diga, eu, claro que o fago, como responsable ou comandante ou quen sexa, non sei. Que pasa? Eso por a banda dese servicio é legítimo. Ahora, aquí estamos os que temos que votar e decidir se facemos a solicitud. E poñemos os nosos argumentos. Entonces, nós estaríamos de acordo se isto, e votaríamos a favor, se isto fose un coste cero para o Concello, porque isto que non ten que sufragar é o Ministerio do Interior. Punto e pelota. Porque xa os servicios todos nós que temos encima, e todo o que temos encima do orzamento, agora ainda temos que costear isto. Pero da igual que fora a Guardia Civil, como a Policía Nacional, entón non nos parece lógico. Non nos parece lógico. E menos, bueno, con todos os condicionantes que está falando aquí, que se nos vai a costar o tema, ainda non está claro o tema do lugar, onde vai estar, que se metido non baixo, que despois problemas de aparcamento, que todo... O sea, eu creo que é algo máis serio que a decidilo así, pero bueno, a nosa postura, eu entendo a postura, tanto do solicitante, neste caso a Garda Civil, entendémola perfectamente, pero non estamos de acordo de que nós teñamos que costear ese servizo e decidan eles, o sea, decidan que onde está, que como vai ser. E ainda encima, xa digo, vostedes foron os que provocaron esta especulación, porque se vostede no momento que recibe a comunicación da comandancia ou de quen fose, se reúne cos voceiros, e non salen xa a correr, a salir na prensa, pois a mellor houbera sido de outra maneira. Pero vos foron os que deron pé á especulación, e miren, é máis, estamos no pleno onde vamos a decidir a solicitud, e os grupos, salvo quen se quixo reunir así, entende, esta maneira de facer as cousas, a veces eu penso que cando un está moitos anos no poder, que logo despois xa dice, bueno, vamos decidir isto, veña, xa está, os outros máis será que non os convenzamos, ou xa por feitos consumados, xa chegar aquí, e veña, hai que votalo, porque isto vai ser a hostia, joder. Iso é, cando un vota moito tempo no poder, e xa que se cree que xa todo ten que ser aprobado, porque todo o que se lle ocurre é moi boa idea. Pois non. Claro, cando ten maioría absoluta non hai ningún problema. Pero cando non hai, pois, ao mellor, hai que facer as cousas de outra maneira. E antes de salir na prensa, moitas veces, a dicir que xa temos isto, e non o temos. Entón,
Entonces, eu penso que deben actuar de outra maneira, pero bueno, é a nosa postura e a nosa opinión. Moitas gracias. Moitas gracias, don Ramón. Dona Fina. Pois nada, non vou a incidir no que dixen antes, solo dame moito coraje, moita rabia que as cousas se fixeran así, que cando vostede me chamou a mí parece unha idea boa, pero non se falou todos os puntos, non se falou porque usted está de acordo que non se falou do costo que nos iba a supoñer ao Concello de Barbadás. Entonces, eu penso que este era un punto para vir solo, como solo un punto, para velo debatido entre todos os portavoces e para traelo consensuado de verdad, porque eu penso que bo que veñan, pero non o fixo correctamente, adecuadamente. Entonces, se usted veo a ben, eu retiraría, volvería a falar con todos, a miña, o meu parecer, usted fago que queira, que eu non son alcalde, nin lle vou a mandar o que eu vexo, retiraría e faría unha xunta de portavoces, falaríanse as cousas adecuadamente. Non mire para a señora Chelo, que esta idea non foi da señora Chelo, o que estou dicindo, non? Porque como estou falando con vostede, usted está mirando pela, digo, a ver se vai pensar que esta é unha idea dela, que para nada, o sea, que podamos estar de acordo cunha cousa non significa que ela me dixera a idea, nin que... Dame moita mágoa, porque eu a vostede dixenlle que eu iba a apoiar, sinceramente, dixenlle que iba a apoiar, pero usted non me foi transparente con toda a información. Entonces, ante esta tesitura, véxome incómoda, pero sintindo moito, vai ser a primeira vez que non vou a miña palabra levala para diante porque faltaba má información toda. Por eso lle estaba dicindo a vostede de retirar o punto e consensuar con todos, deixar as cousas ben claras. E eu se o vexo claro, non vou a dicir que non, porque pareceme boa idea. O que pasa, que sí, por a porta de atrás, que non lle bota culpa a vostede, o mellor foi culpa miña non haberlle pedido toda a información, o mellor foi a miña culpa. Eu inocentemente de min pensei que, xa que a Guardia Civil ven pa aquí, supoño que as instalacións poñen asiles, como cando teñen os cuarteles. Eu penso que os cuarteles, cando se fan, vai a conta do Ministerio, non dos veciños dun concello. A ver, a lógica é esa. É que, sinceramente, a miña lógica foi esa. O sea, en ningún momento pensei que isto nos iba a ter custe aos veciños de Barbadás. É que en ningún momento, e sonlle franca, estou lle dicindo a verdade. Non sabía. Entonces, si usted faga o que queira, eu teño que actuar conforme a miña conciencia. Eu non podo votar sabendo que isto nos vai... Encima, eles escollen, o sea, vamos, escollen, se lle dá por escoller un de 5 ou 6 mil euros, que non o hai, pero se lle fixera o caso, pois venga, ala, postos a escoller, eles escollen e o Concello paga. Non o Concello paga, os veciños pagan. Que seu triste. Non vai pagar vostede, vamos pagar todos. Gracias. A vostede. Don Serafín. Sí. Bueno, creo que unha primeira intervención non consumín os 5 minutos que establece o regulamento. Sin embargo, me cortou a palabra, algo que non fai habitualmente cos outros portavoces dos outros grupos, que algo que non acabo de entender tampouco moi ben. Eu moitas veces poño crono, esta vez non o puxen, tampouco sei o que falei, pero desde logo, polo que me di compañero, non gastei os 5 minutos. É suficientemente importante como para deixar tempo, no seu caso, sí, mire, neste caso non puxen ningún. Sí, aos restos, pero neste caso a vostedes non lle puxen o crono, porque creo que o asunto é suficientemente importante para deixalo claro como para isto. E a ele sí que lle puxen, é certo, e guieme polo instinto da habitualidade, por decirlo así. E pidolle disculpas. Ben, nada, bueno, respecto do tema, nós, desde logo, concordamos con algunha das cuestións que se manifestaron os outros grupos por oposición, a respecto de fomentar tamén a policía local. Si, non concordamos con unha proposta de parte da alcaldía respecto de que si o posible PAC en Barbadás supuxera tamén un atranco ou unha cuestión que dificultade a mobilidade. Bueno, non vou entrar agora en eso, o BNG trouxo proposta neste sentido no anterior mandato para San Cibrao Barbadás Toén, algo que tamén se desbotou, algo que non se apoiou, porque de feito a Xunta tampouco está por esa cuestión.
non ven un pouco a colación e entón non vou entrar en moito máis neste tipo de cuestión, pero logo o PAC de Barbadas algo que non se verá tampouco no futuro e sería, desde logo, non sería comparable, nos entendemos o número de profesionais que ocuparían os estacionamentos o que pode supor a comparativa co posto da Guardia Civil, que serían dúcias, o centro de persoas, neste caso serían 4 ou 5 funcionarios ou personal estatutario que estarían ali a maiores en cada turno e nos de noite. Bueno, nada que ver ao noso criterio. Bueno, decir que nós en ese aspecto pois falamos da cuestión ou plantexamos a cuestión do desenvolvemento desa lei de 2007 do Corpo da Policía Galega, do incremento deses números, de sacar esas prazas que realmente a Administración Galega non sacou, que onde poderán concurrir pois tamén os números da Garda Civil e da Policía Nacional que viven no país, que evitábamos xa que se marcharan en concursos de traslado para fora, para outras partes do Estado e que puderan quedar aquí con prazas gañadas dentro desa Policía Autonómica e compre efectivamente esas máis prazas que non se crearon desde o 2007 tal como estaban previstas e incrementar tamén as funcións ao respecto desta Policía Autonómica. Bueno, decir que con respecto á chegada do AVE, pois si se incrementou a mobilidade, si se incrementa o número de persoas que nun momento dado poden estar nun lugar determinado sin que eso faga que nos convirtamos en ningún sitio delictivo, nin tal, pero sí que efectivamente hai momentos onde a poboación en determinados lugares pode incrementarse exponencialmente por este tipo de cuestión e iso fai que tamén se incremente a criminalidade, que haxa distintos delitos dos que se comentían tamén anteriormente, que se incrementaran delitos como o tema de violacións, o tema da cibercriminalidade, outro tipo de delitos que, desde logo, pois, que son tamén dentro dos cometidos da Policía Autonómica. E depois reseñar, bueno, pois que entendemos que, por exemplo, tal e como ten a Administración Autonómica ou a chamada do 091, a provincia da Coruña para recibir as chamadas de Ourense, Coruña, Lugo, é dicir, e Vigo para recibir as chamadas de Pontevedra, é dicir, é absurdo, é dicir, un funcionario na Coruña recibindo alguén do barco de Valdeorras que non sabe nin desde onde lle está falando ou alguén de Baralla, é dicir, hai que ter mínimamente eso derivado dentro da provincia ou dentro das que haxa un mínimo de coñecemento tamén da realidade cando fan unha denuncia telefónica. Bueno, iso é o grado de importancia que lle dan a isto do 091, ningún. Bueno, e remato dicindo que, bueno, nós somos unha forza política absolutamente independente, o temos demostrado ano tras ano, e, desde logo, pois neste tema non estamos de acordo, ainda que tuvemos determinadas conversacións co alcalde neste sentido, non concordamos en este posicionamento, e de logo non vimos aquí, pois, pouco nin traer un cheque en branco, nin traer nada a maiores, e, por lo tanto, nós neste punto vamos a posicionarnos contrarios á proposta do goberno do PSOE. Nada máis, grazas. Grazas. O Partido Popular ten a palabra. Sí, pois ben, dentro do Partido Popular de Barbadas, como non podería ser de outra forma, xa que fomos o grupo que puxo en riba da mesa por 4 ocasións consecutivas o problema de seguridade cidadá que estamos a sufrir no municipio, vamos a esgrimir outra vez a arma da seguridade e actuar conforme ao noso compromiso e a nosa responsabilidade. Isto é algo máis, isto non cerra as portas a un convenio de colaboración ca Policía Local, nin a melloras da seguridade cidadá noutros aspectos, a mellorar a plantilla da Policía Local ou incluso outro tipo de actuacións. Isto é un pequeno gran máis. Sí que hai moitas eivas, e por iso ese compromiso e a responsabilidade que estou transmitindo desde este grupo, ya vou a solicitar agora mesmo ao grupo de goberno e moi particular a que tenga responsabilidade en seguridade cidadá, que é o señor alcalde. E ese compromiso que llevamos a solicitar agora e responsabilidade non parte de outra cuestión que da firma, da asinatura do convenio que se faga ca Garda Civil neste tema. Ben sexa convenio de colaboración ou ben sea algún tipo de contrato administrativo. A forma legal non a sabemos, se nos trasladará no seu momento. E apelo a esa responsabilidade no sentido seguinte. Queremos saber en todo momento cales van ser os conceptos que se van a recoller nese convenio. Ben, que se lle traslade antes da asinatura á corporación para que todos sepamos como vai a ser o funcionamento, onde vai estar, o que lle vai supoñer ao Concello. E, sobre todo, unha cousa moi importante que é a posibilidade de que, mentras estén aí esas oficinas, o Concello busque unha ubicación partindo de locais e edificios que ten en propiedade para que supoña o menor custo posible á cidadanía. É dicir, nun principio, de forma, por así dicirlo, ás presas, entre comillémolo, ubicar esas oficinas administrativas da Garda Civil na Valenzá, pero seguir co camiño de estudiar esa posibilidade, ofrecerlles a eles
unha ubicación, sempre e cando baixo os seus criterios técnicos, o vexan axeitado, porque temos posibilidades de ofrecerlo. E, sobre todo, cal vai ser a duración dese convenio ou ese contrato? O mínimo posible legal, para que teñamos marxen de reacción, marxen de cambio e marxe de mellora en seguridade. Iso é o que estamos a trasladar. Iso é o compromiso que lle pedimos. Temos unhas eleccións o 28 de maio desde o grupo do Partido Popular, que nos repitamos nese momento, e se chegamos a gobernar nós, o compromiso do grupo do Partido Popular é trasladar toda a información sobre ese tipo de convenio ao resto dos grupos. E se estamos de acordo para adiante, e se non, non. Ese é o compromiso formal que quería deixar. Moitas gracias. Moitas gracias a vostede. Primeira cuestión. Aquí é simplemente demostrar o interese. Volvo a insistir na interpretación do que estamos votando. Manifestar o total interese do Concello de Barbadás. Interese en que se instale na localidade de Valenzá do noso Concello un posto principal da Garda Civil. Manifestar o noso máximo interese por todos os medios ao noso alcance coa finalidade de contribuir a levar a cabo dita instalación. Dar traslado do presente acordo. Non estamos votando outra cousa. Entón, eu o que trasladei ata o momento a información que podo facilitar. E a que lle facilitaron a doña Chelo que da fe de que non mentín en nada. Que non mentín en nada. Non lle falei de outra cousa. Eu comprométome a que, evidentemente, isto é un convenio que hai que asinar con eles. De momento, o que estamos facendo é amosar o noso interese porque se instale aquí o posto da Garda Civil, que é o que pon este documento. Pero non nos estamos comprometendo a ningún sitio en concreto. Eu xa trasladei que seguiríamos buscando ubicacións e ofertándollas a Garda Civil. Pero o que sí é certo é que vai ser a Garda Civil quen decida sobre a ubicación, conforme as características que teña que ter o local. Eu descoñezoas. O que sí é certo é que ten que ser un local que teña entre 400 e 500 metros de dimensións, de superficie, perdón, entre 400 e 500 metros de superficie. Agora mesmo non lles podo dicir se ten que estar ubicado nunha planta, en 2 plantas, entre plantas, o que sí que ten é que ter aparcadoiro, eso sí que é certo, ten que ter aparcadoiro, así. E poucas máis cuestións podo coñecer, e o que sí quere a Garda Civil, eso tamén yo traslado a todos vostedes, é que o convenio sexa o máis duradeiro posible. E quero que é máis duradeiro posible, pero desde logo quero dicir que pode ser ao mellor sobre 25 anos. Estou dicindo ahora. O convenio do lixo aquí neste Concello é moito máis longo. Pode ser, pero pode ser sobre 25, pero pode ser negociar con eles, evidentemente, en que sexa X. Outra hipoteca máis, don Ramón, contéstolle, porque eu non interrumpo, contéstolle, hipoteca é ter que pagar ano tras ano a luz dos colexios do noso Concello, 30.000 euros. Ano tras ano. Eso sí que é unha hipoteca. Porque os colexios van a estar aí toda a vida. E temos que pagar 30.000 euros todos os anos. Así. Entón, dito eso, eu comprometo a trasladar a todos vostedes a información en cuestión, pero sí que quero deixar unha cuestión clara. O local non é transitorio. Eles temos que ofertar ou propor varios locales e eles van a decidir en función das súas necesidades e das características tal, temos que ofertar con antelación. Entón, eu apelo a que se saben de algún local, dun particular ou público, xa sabemos cal, miralo. Eso comprometo a facilitar esa información que proceda. Pero eu, evidentemente, ata agora non podo facilitar máis información porque doña Fina pregúntame canto vai costar, onde vai estar, é que teñen que decidir eles, analízano eles. Pero o Concello poderá rexeitar se algo non lle interesa. Non, pero vamos a ver. No, vamos a ver. O que estou explicando, doña Fina, o que estou explicando é que esa ubicación, ahora eles teñen 2 ubicacións que tamén lle foron trasladadas polo Concello. Gústanlle. Evidentemente, se nós lle ofertamos e non lles gusta, nós non podemos obligalos a que acepten as que lles oferta o Concello, porque non se poden aceitar o mellor as súas condicións técnicas, ou as características técnicas que les requiren. Pode ser. Eu aquí non podo explicar moito máis que a eso. E cando fixen a mención do PAC, é un exemplo, non polo PAC, ou porque sexa unha biblioteca, ou porque sexa unha piscina.
E calquera dotación que incremente un servicio vai a supor unha maior mobilidade ou unha maior necesidade de aparcamento. Eso que quero trasladar. Non porque sexa un PAC ou outra cousa, ou outra dotación. Simplemente polo feito de que calquer servizo que se aporte ou do que se dote un concello, nesa zona vai a supor unha maior mobilidade ou unha maior necesidade de aparcamento. Non por outra razón. Non sei, eu vou estar a súa disposición para calquera pregunta que poda responder. Sí, hai. No, es que es ver esto. A ver, Sí, a ver. si me permite el señor alcalde, vamos a ver. La propuesta del... Es que está bien claro en estos acuerdos. Es que más que xa o darle expliquei 3 vueltas veces, a doña algo Chelo. que le estamos dando que no es lo que estamos pensando. É que non, aquí non Es está que- nada definido, é amosar o noso Vamos a interese. ver, aquí pone manifestar Claro, que lindo o 3 total veces. interese do Concello de Barbadás en que se instale na localidade de Avalenzado o noso Concello un posto principal da Guardia Civil. Manifestar o noso máximo interese en poñer todos os medios ao noso alcance coa finalidade de contribuir a cabo a dicha instalación e dar traslado do presente acordo á Comandancia da Guardia Civil. Pero é que, vamos a ver, eu entendo que cando haxa un convenio vai ter que pasar por pleno. O millor. Aquí estamos amosando o É que era interese. así, é que vamos a ver. Estamos amosando o interese do Concello. O que estamos punto. agora, o que di o señor alcalde, é amosando o noso interés en que a Guardia Civil se veña a este concello. E aclarar Pero algo. aclarar realmente o que non pode aclarar é, a ver, eu por eso dixen antes que eu que tuve a compañeira María e máis eu a reunión co comandante, Capitán. bueno, perdón, ahora xa lle cambiei o a estas horas xa non coordino. Bueno, as 3 estrelas creo que Pero vamos a ir falando por orden. capitán, vale. Entón, a ver, aquí o que estamos a aprobar é isto, Non pero é nada máis. Entón, non sei, eu É que darlle eu- volta a é que algo que incluso- non... Incluso os estou facilitando información A ver, de máis. é que Eu non, o que permito decíamos, a expresión, non podo facilitar máis información. o que decíamos o Partido Popular, vale, nós si traemos cantidad de mocións ca seguridade ciudadá, o que nós ahora mismo estamos aquí, nos propoñen é dar o máximo interese a que Punto. a Guardia Civil este aquí, pero nada máis. No, hombre, claro, é que A ver, eu non Pero explicando. é que, vamos a ver, Ramón, vale, Ramón, A ver, vamos a ver, perdón, Chelo, perdón, Ramón. Perdón, Chelo, estamos fora do que é un debate xa. Isto non é un galiñeiro. Isto non é un galiñeiro. Exactamente. Eu o que volvo a ler o acordo. Aquí eu din explicacións, vostedes, por favor, vostedes fixéronme preguntas. Eu respondín ata o punto que podía responder. Aquí o que se está votando é outra cuestión, non se está votando, no, Ramón, Chelo, por favor. Non se está votando, por favor, Chelo, Manuel e Ramón, por favor. Non se está firmando ningún convenio, non se está fixando o tempo que vai a durar, non se está fixando a ubicación, non se está fixando nada. Simplemente estamos trasladando a Comandancia da Garda Civil o noso interese. Punto. Nada máis. Vostedes insisten en preguntas e repreguntas e máis preguntas. E pódolle contestar o que lle podo contestar. Nada máis. Nada máis. Así. Por lo tanto, procedemos á votación desta proposta. Votos a favor? Abstencións? En contra? Pois está. Moitas gracias a todos e todas. Onde está a orde do día? Aquí. Ahora corresponde a dación de contas da alcaldía ata o día da data. Teñen vostedes a documentación e a información. E ahora, rogos e preguntas. Empezamos por rogos. Don Ramón. Bueno, na data na que nos encontramos, pedimos ao goberno que axilice e sea efectivo na limpeza e desbroce das rúas e viais, porque estes días é cando empeza a medrar a erva xa de xeito considerable. Bueno, quería dicirle algo antes ao señor alcalde, que dixo que el non se vai encadenar a ninguna porta. Bueno, pero en cambio os veciños tuveron que estar pintando a rúa e poñendo sábanas con letreiros. Vostede non pode facelo, pero os veciños teñen que andar facendo esas cousas.
que non deberían ter que facelo, non? Por o mesmo argumento, eles tampouco deberían ter que facer Estamos no apartado de rogos e Vale, preguntas. bueno, pero é para que Estamos en rogos e preguntas. para que lembre. Non un debate E logo, similar. xa para rematar. Bueno, eu quixera saber, isto é unha pregunta. Quixera saber, porque me mandaron aquí unha captura de pantalla lle da web do Concello de Barbadás. Eu isto tamén, eu creo que isto vai en base ao que dixen antes, de que a veces xa un bota tanto tempo no poder que xa se olvida un pouco ou perde un pouco así a realidade, porque isto veo a xente, vamos, mire, é simplemente un detalle, para que se den conta, porque, bueno, eu leo, a mí se me pasara, se fora eu o protagonista desta, pois tamén diría, coño, a verdade que tamén, pero a pregunta é porque eu esta persoa non sei se traballa para o Concello, se cobra ou... Pero fai... O sea, isto vese que está feito... Bueno, joder, vou acabar de falar. Quero explicarme un pouco. A pregunta é se queres... Ben, aquí sale nunha foto a tenente alcalde, unha funcionaria do Concello e dous traballadores do Concello. E pon, Concello de Barbadás, nas rúas do Fonsillón cibríronche baches con asfalto e ali pillamos a Edila Morenza. Pillamos, o sea que esta persoa que anda por aí e pilla a alguén, cobra por o Concello, está empregada por o Concello. Se isto publica na página web do Concello, eu supoño que está contratada polo Concello cos cuartos de todos. Pero non dice que pillamos aí a alguén como a quen, que non sei, anda por libre, chámaselle para que vaya a sitios a mirar, mira, hoxe hai un evento aquí, ten que vir aquí, sacar fotos e informar para que a veciñanza sepa, non, que, pois mire, están facendo isto ou aquilo outro. Bueno, pero aí, pois, sigue. E ali pillamos a Edila Vitoria Morenza, atención. Paréntesis. Concelleiro... Estou no meu turno. Sí, pero que me fai gracia. Pero son rogos e preguntas. No, eu é a pregunta, bueno, a pregunta vai nese caso, pero eu simplemente é para que se den conta un pouco dun detalle, non é porque sea Vitoria Morenza, eu digo como se fora. Mire, pero eu digo a información, que dice, e ali pillamos a Edila Vitoria Morenza, concelleira de Obras, Infraestructuras, Mobilidade, Persoal, Vivenda e Urbanismo, Relacións Institucionais, ademais de ser tenente alcalde. Faltoulle dicir a que hora entra e saliu do Concello. Despois dice, porque por eso isto vai en base a que tanta información aquí, despois dice, tamén estaba... No, pero isto é un... Mira, por favor. É menos do meu traballo. No, non estou, non sei se me está entendendo. Acelera un pouquiño, pidocho, por favor. Bueno, despois... Fai a pregunta. Despois nomea aos dous operarios do Concello, pero non lle pon o currículo. Bueno, en fin, eu simplemente a pregunta é simplemente para que se den conta desto, porque a pregunta é se esa persoa traballa para o Concello, porque cando dice aquí pillamos, dice, o normal sería... Comparta con nós ese comentario, porque estou seguro que... Digo, diría, pois mira, eu supóñome que o normal, se esa persoa traballa para o Concello, está contratada por o grupo de goberno para que informe a veciñanza dos sitios donde, dos eventos e deso todo, pois supoño que o lógico sería que puxera este día estivemos en tal sitio, ou isto ou aquilo. Ahora, así, pillamos así, como a quen que anda un así por libre, bueno, eu creo que se me entendeu, e con isto non estou poñendo en dúbida o traballo de ninguén. Moitas gracias. Moitas gracias, don Ramón. Dona Fina, rogos. Que yo dixen antes en privado que, por favor, vai a revisar algunha das obras que se Xa sei, xa escoitei. Nada. Bloque Nacionalista. Bueno, as dúas que non entraron no pleno anterior non as vou a repetir porque xa dixen de palabra, agardo que se reseñen neste e se non, pues bueno, tampouco registradas están, e se me gustaría que quedaran en algunha das actas. Hoxe traigo dos rogos, un vai no sentido peticións que nos fai tamén veciñanza, revisar o reparto de colectores de lixo nas distintas parroquias do Concello, concretamente algún colector de plástico a maiores na Rúa Prado en Sobrado e mellora de pavimento nas Canellas de Sobrado, Rúa Diputación e Rúa Canella, rúas de Sobrado que non están en bo estado. E outro rogo no sentido de que o equipo de goberno de Barbadás deixe de empregar as redes sociais do Concello, véxase Facebook, Instagram,
para levar a cabo a súa propaganda electoral do PSOE e aconsellamos que use uso de perfis partidistas para estes cometidos ou ben se nos autoriza o resto dos grupos políticos o acceso ás mermas para publicitarnos o noso programa electoral. Nada máis, grazas. Moitas gracias. Están registradas hoxe na plataforma. O Partido Popular. Eu teño un rogo referente á Plaza do Pomal en Ventraces, que xa fai un ano que se acabou a obra. Voulle pasar o meu teléfono para que vexa, porque isto é vergoñento que este isto diante dunha casa con todos estes cables. Non sei se quen é a persona representada, supoño que sea a Victoria, para que por favor abrise a empresa de que veña a recoller isto, porque isto non o poden deixar así, pasa. No, pero pásame por WhatsApp, porque tengo o meu teléfono. Así tamén me consta. É que o deixaron tal cual diante da porta dunha casa e leva así un ano, os cables todos, vedelos desde aí. Unha vergonza. Sí, pásame por teléfono. No, pero ela xa tengo o teléfono. Si o sabemos. Vale, entonces que ponte contacto coa empresa que por favor venga acá, porque non sei como non reventaron antes os veciños. Porque mira como está. Nada máis. Alguén máis? Sí, hola. Eu quería preguntar se é que se lle acabou o asfalto ou están xogando corre que te pillo, porque asfaltaron 3 e 2 non, en Godexás, despois di usted, Victoria, que non é rural Barxa por a proximidade de tal, non é rural, é tercermundista, porque esa carretera collería un riachuelo nas orillas, está chea de buratos, estamos todos os plenos co mesmo ruego que por favor que vayan tapar os buratos. Eu non sei a que xogan, de verdad, pero é vergonzoso. Seguindo na Barxa, cando estuvemos cos veciños dali, o que nos pediron foi espellos. Vamos a ver, hai zonas, hai que pedir un informe á policía local porque hai que colocar en varias zonas de ali porque é un peligro. Sobre todo onde están os quitamedos, pois os veciños para poder sair da casa necesitan algún espello. Despois, a iluminaria, están pedindo que desde a última casa, según se ven de Ourense hacia Piñor, a última casa, hai nenos que van incluso camiñando a oscuras pola mañá. Entón, si se pode pois a ver, arreglar o antes posible unha iluminaria da última zona da casa hacia arriba ao cementerio, porque van ás oscuras, o sea, realmente ali non hai luz ninguna. E despois fan un rogo no plan de o autobús que colle os nenos para ir ao colexio, creo que o señor alcalde ten xa coñecemento, de que, bueno, a condutora, o condutor do autobús, non sei exactamente, que non, se non collen a parada onde tiñan que collela, despois non poden subirse na seguinte. Entón, eso non pasou nunca, que realmente nos confirmaron que os deixaron, vale, algunha vez. Entón, bueno, que iso non volva a pasar porque a verdad que é a primeira vez que os coito de algún veciño de aquí do concello. E despois, por último, fixéronnos chegar, vou pasar, Vitoria, vamos a ver, isto é rexistro de entrada, ten o 28 de 11 de 2022, ás 12:15, é unha solicitud de reclamación de solución relativa á rede de recollida de aguas pluviais na rúa Severo Ochoa da Valenzá, e que non tuveron contestación. Eso nos dixeron. Entón, si podedes pois informar o grupo ou directamente a persoa que o solicitou. E despois queríamos saber tamén a petición de, bueno, sabemos que se bacheou daquela maneira, podes, non sei se fucha velo, pero bueno, na zona das Lamas, e os veciños nos dixeron se hai algún informe da policía en cuanto aos espellos que pedimos na moción, tamén na zona según baixas das Lamas para incorporarte a Avenida Celanova, se realmente pois hai algún informe da policía para que non se aparquen os coches na marxe en dereita. Xa que, bueno, que hubiera o accidente, todo eso. Non sei se xa vos pasaron o informe da policía ou todavía non. Pero que hai unha sinalización da marxe dereita subindo. Está falando dos espellos que preguntaron no seu momento. Sí, se hai un informe, pedimos na moción que hubiera un informe da policía
porque os que veñen da a curva enfrente na miña casa, a ver, se veñen de arriba, van nos dous sentidos e hai vehículos aparcados, xa pasou que hubo un accidente, entonces se pediu que hubiera... sinal instalada aí tempo. Sí, pero para marcha en esquerda, non para a dereita. Claro, Pero entón, sí que se pediron informes, sí que se isto de que se iba a pedir claro. un informe. vale, Que se bueno, dixo. polo que vemos non hai todavía. Vale, entón os espellos na barxa e nas lamas que, a ver, urxentes porque para incorporarse a coller o camiño das lamas que non vemos, abaixo. Sabes que hai o camión da fruta que descarga ali e cualquier día hai a ver, a responsabilidade neste caso, estamos pedindo ao Concello que arregle polo menos un espello ali, eu creo que de urxencia. Vale, creo que non sei se tes algo máis. Pues non, está todo. Vale, pues levantamos a sesión. Muchas gracias a todos y a todas.